Boa tarde, noite a todas e a todos. Benvidos ao Pleno Municipal número 1 do 29 de xaneiro deste ano 2026. Imos dar paso á orde do día na parte dispositiva. O primeiro punto é a aprobación da solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal pós-2026 da Diputación Provincial da Coruña. Ben, para resumir un pouquiño e non enlearnos demais, propoñemos tres obras: a obra de humanización da Rúa Real, a terceira fase, con un aporte provinte da Deputación da achega do 2026 de 254.500 euros, e da achega de 2025 propoñemos a obra de saneamento a baño entre Baño e Boavista, na C550, na fase primeira, que vai dende o Colexio Ramón de Artaza ata o Cruce da Rocha ou a Salanasmo, ou como lle quiramos chamar. Ten un custe total de 235.831 euros, dos que 216.970,75 corresponderían a parte da Deputación e 18.860,59 sería a achega do Concello. Onde estaban os 50 céntimos? No. Vale, e aquí hai unha corrección dunha modificación de 50 céntimos na obra de reacondicionamento do Parque de Bentín, a Velleira. O final era este, verdad, Manuel? O final era este. Aí donde pon o orzamento total do reacondicionamento do Parque de Bentín, pon 150.425,25, e, bueno, houve aí un fallo de cálculo, e son 150.425,55. Entón, temos aí 25 céntimos de diferencia. Non é o que nos van comprometer o pós, pero hai que poñer eses 25 céntimos. A achega da Diputación serían 134.425,25 euros e a achega municipal de 16.000 euros. O total do investimento en obras con cargo ao pós-2025 será de 351.396 euros. E na parte de financiamento, faise unha achega con cargo 2026 de 76.816,23 euros que se incorporan ao gasto corrente, pero que xa teñen nome e apelido, se van ir destinados ás podas das árbores dos colexios. Como segundo punto, proponse tamén a aprobación ao plan complementario do ano 2026, no que se inclúen os investimentos financiaramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripción técnica. E inclúese o que nos chamamos a primeira fase do saneamento en Agrocobo, en Esteiro, que é, no momento chamáronse fase 1 e fase 2, como podían ser fase norte ou fase sur. Isto é, pois a outra zona que quedou sin aprobar no pós do ano pasado. Estas son as propostas que facemos dende o grupo de goberno que sometemos á aprobación do pleno. Turno de palabra, Partido Popular. Bueno, pues nada, primeiro, mostrar a nosa sorpresa porque non hai as actas dos plenos anteriores. Hai 3 actas para aprobar. Co cambio de secretaría e demais, pois preferimos traelas para o próximo mes. E segundo, pois nada, entendemos que a secretaria que estaba hasta ahora, supoño que acabou o interinaxe, pois agradecerlle o tempo que estuvo aquí, non sei se volverá ou non, pero bueno, o tempo que estuvo, pois nada, agradecerlle e nada máis. Bueno, en canto o pós, parecenos estupendo que por unha vez destinen as obras, os cartos do pós a obras e non a gasto corrente, como viña sendo habitual. O que pasa que sorprende un pouco que faga referencia, por exemplo, ás podas, porque en teoría eso xa iba a estar cuberto co gasto corrente do pós do ano pasado.
así o acordaran os dous grupos que están no goberno, pon un documento que nos deron conta aquí no pleno, bueno, a medias, porque non lle deixou dar de conta de todo, pero unha das cousas que se incluían en ese documento era a poda en altura, precisamente, nos colexios. E o resto de propostas de obras que tamén viñan en ese documento, que era para a coberta do pabellón de Esteiro, o saneamento en vista vos, o mantemento de parques e xardíns, pois non... E o servicio de apoio ao Departamento de Cultura, que sepamos, non se fixo tampouco, entonces, bueno, nos resulta un pouco sorprendente que non apareza ninguna destas obras, nin que se fixeran, nin que aparezan agora mismo. Nos o ano pasado, no mes de novembro, intentamos presentar unha proposta de obras para que levaran, pois unha delas era precisamente a coberta do pabellón de Esteiro, que está en moi mal estado, vemos que non, outra era o cementerio, bueno, había varias, vemos que non recollen ningunha destas, pero bueno, ainda así parécenos unha boa nova que non se destinen os cartos do pos a gasto corrente, e as obras sempre son necesarias, unhas máis que outras. Nós tamén pedíamos a renovación do alumeado do casco histórico de Muros, pero bueno, esperemos que en algún momento chegue. De momento, nada máis, gracias. Ben, Partido Socialista. Bueno, pois traemos aquí o POS, que sabedes que é financiado íntegramente, parte polo Concello e unha parte moi importante pola Diputación da Coruña. O que temos que volver a agradecer á Diputación da Coruña este novo POS para todos os concellos e en especial para Muros, porque ojalá tuviéramos como mínimo a mesma financiación de parte da Xunta de Galicia e veríamos realizadas todas esas obras que nos gustaría ver tanto o grupo de goberno como a oposición. Creemos que é un bo POS, que é un POS que, bueno, todos sabemos que as obras son todas necesarias e que nunca chegan os cartos para facer todo o que é necesario no Concello. Nós queremos que fixemos un bo reparto, queremos acabar e ver feita a Rúa Real de Muros. Traemos aquí a fase 3, iniciouse fai pouquiños días a fase 2, e aquí falouse moitas veces do saneamento de Baño, Boavista e Laseiras, que creemos que efectivamente é importante polos problemas que todos coñecemos e que todos os grupos políticos falamos aquí dos problemas que estamos a sufrir aí, e que valoramos que era moi bo momento para leválo ahora e ser capaces de ver esta obra feita. E o do Parque de Ventín, da Velleira, que levábamos os dous grupos no programa, xa que na Velleira, como todos sabemos, hubo un baby boom aí importante, con un lote de rapaces e rapazas, e a todos nos fixo moito, e nos fai moita ilusión ver este parque feito, que, como sabedes, xa fixemos inversións en outros parques no Esteiro, que ainda están as obras sin facer, pero, bueno, están proyectadas unha mellora do Parque de Esteiro e o de Louro, e agora vamos a facer o de Abelleira, mellorar o de Portugalete, e logo, con respecto ao saneamento de Agro como fase 1, tamén é unha aposta importante, unha obra necesaria, e que, con respecto ás peticións que preguntaba a portavoz do Partido Popular de que pasaba co pabellón de Esteiro, pois o pabellón de Esteiro estamos pendientes de acabar de finalizar o proxecto do pabellón para traelo próximamente. Veremos como vamos a financiar, pero, bueno, temos na cabeza que vai ser de forma rápida, porque é unha obra moi necesaria, porque no pabellón está chovendo e non podemos permitir que eso siga así. Eso é debido ao pouco mantemento que hubo en ese pabellón, e é unha obra tamén urgente. Tan pronto teñamos o proxecto, pois imos ser quen de presentalo e de traelo aquí. Nada, volver a decir que gracias á Diputación da Coruña estamos presentando unhas novas obras e unha nova inversión no Concello de Muros, que seguro que non é suficiente, pero polo menos podemos atender necesidades dos veciños e veciñas de Muros con esta chega da Diputación da Coruña.
Rematou? Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Falando de obras, falamos sempre de necesidades. Todas as obras é necesario facelas. O problema de quen lle pode tocar de decidir as obras é contentar a todo o mundo. É bastante difícil. Porque o carto é o que é, chega onde chega, é tan solo por parte de quen goberna, pois o que ten que decidir se isto antes, aquelo outro despois. Eche así, a realidade é esa. Con respecto ás obras necesarias, sin duda ninguna, obra de saneamento, recondicionamento e humanización da Rúa Real na terceira fase. Fijo atención na humanización terceira fase da Rúa Real. Bien, a verdade, a min personalmente, a moitísima xente, o sistema este que se elixe de poñer a pedra que xa había, repoñer a pedra que xa había, pero en tamaño máis grande, pois non é o mellor. Non é o mellor. Dicir, tal vez merecíamos, ainda que foran con menos intensidade, con máis tempo, colocar os sillares propios que tuveron esa calla, a Rúa Real, no seu tempo. De forma moi singular, e vou rematando, que isto son as peras que dá o dichoso árbore. O proxecto elaborado por non sei quen, 365 páxinas, está redactado completamente en castelán. Xa no último pleno volvemos a falar dese particular, e resulta que é o mesmo proxecto, creo, que se me corrixa, se procede, se me corrixa, da man do mesmo técnico que elaborou o proxecto do aparcadoiro de Miraflores. De Miraflores. Volvolle recordar, o regulamento do uso do galego do Concello de Muros, o artigo 9, estudios, informes, proxectos, ditames e traballos semellantes, pomba, redactados en galego, non sendo que só por a súa finalidade sexa inexcusable que se elaboren noutra lingua. Imaginemos que temos que mandar un proxecto, eu sei, a Sevilla ou a Badajoz, pois habrá que mandarle en castelán, pero aquí dentro é para nós en galego. E bueno, non vou argumentar o mesmo que argumentei da vez anterior, o anterior pleno. Estas cousiñas non deben pasar. Unha corporación que ten un regulamento, unha corporación que pensa en galego, a esta xente hai que decirlle que ten desde o primeiro momento facer o proxecto en galego. Vamos, eu non penso que por facer un castelán, pois resulta que o proxecto, o que vai cobrar o señor, o seu carto, como ten que ser, non vai ser máis barato por facelo en castelán, ou vai ser máis caro por facelo en galego. E nada máis, presidenta, con isto xa remato. Graciñas. Moitas gracias. Bueno, por contestarlle ao Partido Popular, o Servicio de Apoio ao Departamento de Cultura estivo contratado. De feito, había unha persoa que podía atender o cine sin que tivesen que estar os técnicos de cultura na fin de semana. Así que se contratou o Servicio de Apoio ao Departamento de Cultura. O renovamento do alumeado do casco histórico é algo que xa se plantexa facer. A súa compañera Sabio tamén, que estivo na reunión que tivemos o martes na explicación do seguinte punto. É algo que se plantexa facer sin ter que facelo con cargo ao POS. Hai outras fórmulas polas que se pode modernizar todo o alumeado, non só do casco, senón de todo o Concello, que ten necesidade en todo o Concello. Como ben dixo o señor Lago Álvarez, oxalá nos dese para todo o que fai falta, pero estírase hasta onde se pode. Para todo non dá e hai que elixir. Non sempre se pode contentar a todo o mundo. Estou seguro de que vostedes probablemente elixirían de outra maneira, que non ten por que estar mal. O señor Lago Álvarez pode elixir doutra, pero bueno, nós eliximos desta. É a proposta que se trae, creemos que todos son obras necesarias. A verdade é que quixemos facer prevalecer o criterio do saneamento, pero bueno, tamén
Tamén incluímos os parques, que como dixo a compañera do Partido Socialista, despois do de Esteiro, e Louro e o Furón, pois o da Velleira tamén ten moita falta. E oxalá poidamos ter un parque en condicións para todas e cada unha das parroquias do noso concello. E, bueno, pola nosa parte non hai moito máis que engadir. Segundo turno de palabras, Partido Popular. Gracias, presidenta. Pois sí, hai que elixir, pero sobre todo hai que executar o que se elixe, porque de todas estas obras que vostede mencionou, non aparece ninguna en proceso de licitación. Entonces, bueno, está ben elixir, pero está ben sobre todo executar o que se elixe. Ninguna destas obras aparece na sede como en proceso de licitación. Entonces esperemos que teñan algo de máis de dilixencia a hora de executar e que esa dilixencia se lle aplique tamén á redacción do proxecto do pabellón, porque leva tempo tamén dando voltas. Entonces, pola nosa parte, como lle dixen, vamos a apoiar a proposta porque sempre as obras son necesarias, inda que efectivamente nos igual elixíamos outras, pero bueno, entendemos que todas estas obras dan cumprimento a necesidades máis ou menos prioritarias e tamén nos congratula ver que seguiu a nosa recomendación de partir o proxecto de saneamento a baño, que tal e como estaba plantexado, pois era moi dificultoso de afrontar e, bueno, de ir facendo pois algunha fase, polo menos empezando a obra. Nada máis, nos, como lle digo, vamos a apoiar a proposta, ainda que eso, pero sí que lle pedimos dilixencia, porque non vemos licitacións. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Bueno, pois eu creo que nos temos que felicitar todos os grupos por poder aprobar este POS importante para todo o Concello de Muros. As licitacións van como van, o sea, creo que non son de un modelo o Partido Popular para falar de prisas nas licitacións. E con respecto ás alegacións que fixo o representante de Muros Centrado, o chan da calle Real, pois é o que vimos regulados polo plan especial. O sea, a min particularmente gustaríame poder poñer outro chan aí, pero o plan especial di o que di e hai que cumplir o plan, para eso está. Non nos queda outro remedio que poñer eso. Outra cousa que se execute, mellor ou peor, esa é outra cousa, pero non nos queda máis remedio que eso. Entonces, eso único que di é unha gran ignorancia de saber como hai que executar as obras no casco histórico. E con respecto, e foi o único argumento medianamente inesperado, porque creíamos que coñecía o plan especial, e con respecto do galego, pois nada que decir, o sea, con respecto ás obras hai que facelas en calquer idioma. E en este momento, pois, eu sei que o mellor escoce un pouco que todos os grupos estemos de acordo e que sexamos quen de sacar adiante este POS e nada máis que, efectivamente, como dixo a señora a representante do Partido Popular, oxalá o vexamos licitado de forma moi pronto para poder iniciar os seguintes obras que nos quedaron no tinteiro que aquí non fomos capaces de meter por falta de presuposto. Rematou? Señor Lago Álvarez. Señor Lago Álvarez ten pouco que decir. O señor Lago Álvarez conoce perfectamente o PREPI. Utilizar o término ignorancia sobra completamente. O plan especial de protección do casco histórico conóceo perfectamente, leeuno unha e outra vez, estudiou, sabe de que vai o tema, sabe de que vai perfectamente o tema. E se falamos de pedra ou repedra, o PREPI non fala precisamente destas pedras que se colocaron fai 54 anos. Fai 54 anos. Non escoce nada. Bueno, se acaso así, algo me escoce a min estes días porque volvo a estar maliño outra vez. Pero, con todo, habrá que aguantarme porque penso durar máis de 100 anos. E a sorna, para a sorna, tamén sei contestar a sorna, señora González. Sin duda ninguna. Se espera de min que eu quede calado, leva usted moi mal. Leva usted moi, pero moi mal.
Bien, gracias, alcaldesa. Ben, bueno, pois xa para rematar, señor Lago Álvarez, correxirlle que non é o PREPI, é o PEPCHA, o que temos no Concello. É o que hai. En relación ás aportacións do Partido Popular, me direille que tanto o Parque do Furón como o aparcamento de Miraflores aprobáronse por este pleno a finais de decembro. Se fósemos capaces de telo xa... Aparcamento xa se aprobará antes. Non, Miraflores e máis Parque do Furón aprobáronse en decembro. O aparcamento xa se aprobará antes. Aprobáronse en decembro no pleno que vostede non veu. Pero aprobáronse en decembro. Se conseguísemos quitalo xa a licitación, bueno, somos buenos, pero non tanto. O que se aprobou en febreiro tampouco. Señora Monteagudo, por favor, respete os turnos de palabra. Agora mesmo están en execución, acabando de executar a baixada de Serres, estáse executando a Rúa Real, está lista para comezar a execución a obra da Ribeira do Maio, e son as obras que temos. É certo, tivemos que partir a obra de saneamento de Bañolaxeiras porque había moitísimas dificultades para que Augas de Galicia nos dase os cartos. Ten toda a razón do mundo. Nós pedimos, pero non nos deron. Sabemos que moitas veces o criterio de reparto deste tipo de axudas depende das cores e nós non temos o mesmo cor que teñen eles. Pero bueno, vostedes tiñano tampouco lle deron. Que íamos facer? Sen máis, vamos a pasar a votar as dúas propostas, tanto a de participación no pos do 2000, que va chegar 25 e 26, e máis a proposta de participación no plan complementario, perdón. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias. Ben, o segundo punto é a aprobación inicial da proposta de estructura de custos do contrato mixto denominado Actuación Global Integrada sobre as instalacións do alumeado público municipal do Concello de Muros mediante a modalidade de servicios enerxéticos ou unha AS a través dunha empresa de servicios enerxéticos. Ben, este é un primeiro paso polo que se aproba a estructura de custos, que non a licitación, é a estructura de custos. Este é un documento elaborado por unha empresa externa porque non temos capacidade no Concello para elaborarnos esta proposta. Foi explicada o martes, convocamos a todos os grupos a unha reunión na que a empresa elaboradora da proposta explicou de maneira pormenorizada de onde parte a estructura de custos que se propón. Esta estructura de custos, unha vez aprobada polo Pleno da Corporación, ten que ser exposta e enviada á Xunta Consultiva, que fará as súas aportacións. Este é o primeiro paso para poder levar a cabo a renovación de todo o alumeado público do Concello de Muros, con da forma da que menos afecte as arcas municipais, facendo unha inversión de aproximadamente 10 millóns de euros, un pouquiño máis. Pero bueno, téñense en conta todos os puntos e agora o que se trae é a proposta de aprobación da estructura de custos. Turnos de palabra, Partido Popular. Bueno, nos pedimos que retiren este punto da orde do día, ven completamente incompleto, na comisión non aportaron a documentación, isto ven sin ningún tipo de informe do procedimento que hai que seguir para isto, non hai ningún informe técnico que apoie cal é o presuposto base de licitación, porque isto que traen aquí é para contratos superiores a 5 millóns de euros, non hai ningún informe que xustifique. A nós parecenos completamente irregular que veña con membrete do Concello de Muros e dunha empresa externa firmado por unha persona, un enxeñeiro técnico, un documento para o pleno. Isto débenos retirar, traer un informe do procedimento, o que queren facer, que é un contrato mixto de actuación global integrada sobre as instalacións térmicas e eléctricas do alumeado público do Concello mediante a modalidade de servicios enerxéticos a través dunha empresa de servicios enerxéticos, e contarnos a corporación e a todos os veciños que é o que queren facer con isto. É completamente irregular isto.
falta toda a información, faltan todos os informes pertinentes. Isto teñeno que sacar daqui. Facelo de outra maneira. Porque o di vostede. Temos que quitar porque o di vostede. Bueno, estamos chegos. Esta é a estructura de costes. Non é a licitación, é a estructura de costes. É un documento que hai que aprobar para facer calquera outra cousa despois. Isto hai que... E quen decide que isto é así? Quen decide que esa licitación vai a ser superior a 5 millóns de euros? Isto non é unha licitación. No. Isto é unha estructura de costes. Pero isto é un procedimento para un contrato de importe superior a 5 millóns de euros, señora Lago. Non nos conte milongas. Aquí ten que vir un informe xurídico do procedimento que hai que seguir para facer isto. Ten que vir un informe económico que avale por que se está utilizando este procedimento. Usted o sabe, ou debería sabelo. E desde logo que non poden é traer un informe dunha empresa externa como membrete do Concello para que o aprobe o pleno, porque xa é o colmo. Se usted quere traer unha proposta, terá que asinala e traela. Desde o noso punto de vista, isto é completamente irregular. Téñeno que facer co procedimento que corresponda. Ben, voulle dicir. Proposta ao pleno, asinada por alcaldía. Fundamentos xurídicos. Primeiro, aprobar inicialmente a proposta de estructura de custos do contrato mixto denominado... Que firma quen? Señora Monteagudo, por favor. Que firma quen, señora Lago? Pero que a estructura de costes firma o técnico competente que a elaborou. A ver, vamos a ver, quen vai firmar unha proposta dunha estructura de costes? Ten que vir cun informe. Vamos a facer unha cousa, vostede está pedindo que se retire. Vamos a votar se retira ou non o punto. Votos a favor de retirar o punto? Quero que o secretario informe se isto é o procedimento correcto. Os informes ao secretario pídellos a alcaldía. Vamos a votar o punto. Votos a favor de retirar o punto? Abstencións? Votos en contra? Mantense o punto. Pois agora continúe, a estrutura de costes. Bueno, pois o que lle decía, isto é un documento que ven asinado por un técnico que co membrete do Concello. Vostede nos está pedindo que a cegas aprobemos unha proposta de estrutura de custos que é unha fórmula de revisión de precios, vale? Que no seu día formará parte duns pregos de contratación para externalizar o servicio de mantemento das instalacións de alumbrado público, é o que quere decir isto, vale? E sigue o procedimento que marca o decreto que corresponda. Pero aquí ninguén nos está informando de como vai a ser esta tramitación. E isto non hai ningunha providencia onde se inicie este procedimento. Non sabemos que é o que se quere facer con isto. Está pedindo que a cegas, unha cousa que veu o señor a explicar despois do día da comisión, que isto era unha inversión a 15 anos de non sei cantos millóns de euros. É imposible que isto se poda decidir desta maneira. Necesita un informe xurídico da Secretaría do procedimento a seguir. Necesita dun informe económico, como se fai en todos os sitios, que avale que este é o importe estimado e que este é o procedimento que hai que seguir. Isto así é unha locura traelo. É unha locura. Ben, rematou? De momento, sí. Partido Socialista? Bueno, o Partido Socialista non estuvemos na reunión porque eu non pudemos estar, xo sabe, por motivos personais, pero non entendo o que está dicindo a portavoz do Partido Popular. Non entendo porque di que ese documento é un documento feito por unha persoa fora do Concello. Todos os proxectos que se traen aquí ao Concello non nos facemos nós, a maior parte deles. Os proxectos de obra que acabamos de aprobar fai 5 minutos, como os vamos facer? Nos fixos un técnico que llevamos a pagar. Vale, isto é o mismo. Isto non é un proxecto, isto é a aprobación dunha fórmula exclusivamente. Estamos aprobando unha fórmula para acordar unha estrutura de custo. Para que nos sirve isto? Que ao final a fórmula vai servir ou non, iso vamos ver máis adiante. Por qué? Por qué? Porque depende do que teñamos que invertir, depende de moitas máis condicións, pero vamos a dar o primeiro paso para aprobando unha fórmula de custo, é dicir, bueno, pois a nós gustaríanos invertir no Concello de Muros X millóns de euros, ou miles de euros, ou o que sea.
Entonces, esa inversión vámola a facer de acordo con esta fórmula. É o único que traemos. E, lóxicamente, todos os proxectos que se presentan aquí, sean industriales, sean de obras, sean de non sei que, sean de calquera outra cousa, financieros, fainos un técnico de fora, porque o Concello de Muros non temos capacidade, non temos un ingeniero industrial, non temos un ingeniero de camiños, non temos un arquitecto. Entonces, todos os proxectos temos que encargar fora, porque non temos capacidade para eso. E vostede sabe, usted encargou moitos proxectos fora, un montón deles, porque en Muros, no Concello de Muros non se pode encargar. E isto non é máis que a aprobación de unha fórmula a aplicar, que veremos co tempo, se esa fórmula se presta ou coincide cas necesidades ou ca ambición que temos este grupo de goberno para mellorar a rede eléctrica e o consumo eléctrico do noso Concello. Iso vémoslo máis adiante. Teño que dar a razón en un punto que ya vou a dar e que eu tamén voto de menos o informe xurídico, pero é que o informe xurídico en este momento, eu creo que non é incluso o momento, que vai dicir un xurídico dunha fórmula matemática. Non ten nada que dicir. Terá que dicir, pois, será de aplicación sí ou non, pero verémoslo no siguiente paso. Este é un abrir a porta, é dicir, mire, para hacer isto hai que aprobar unha base, hai que facelo chan, e estamos facendo chan, ni máis ni menos. Que máis adiante vemos que non coincide cas necesidades de Muros, ou co presuposto que vamos ter en Muros, ou que, pois, aprobouse a fórmula e aquí non ha pasado nada, porque non nos costa nada, e parecenos moi ben iniciar este procedimento. Eso é o que hai. Sí. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, Presidenta. A ver se me podo situar un pouco máis. Na páxina 364 dos decretos de novembro e decembro hai un pago, a aprobación dun pago á eficiencia enerxética de Galicia, Energal, por elaboración de pregos técnicos para licitación do alumeado público, por importe de 4.235 euros. Pregos técnicos para licitación do alumeado público. Normal que se teña que encargar a empresa de fora. Normal, lo entiendo perfectamente. Esos pregos técnicos supoñen os pliegos da posible licitación. En esos pliegos aparecen cantidades económicas. Aparecen. Do que se pretende, polo cambio de luminarias, etc. Bueno, pois iso hai que dicilo con total claridade. Non teño por que deducir a raíz de leer os 505 páxinas dos decretos que apareceu isto. Nada máis en este primeiro turno. Vale. Aquí o que se está aprobando é unha estructura de costes. Non se están aprobando carto ningún. O primeiro é como se van a repartir o que vai a costar a xestión do alumeado público. Xestión enerxética, de acordo a 7 prestacións: xestión enerxética, xestión de instalacións, garantía total, mellora de renovación das instalacións, investimento en aforro de enerxías renovables, outras actuacións e a OXI, que é a oficina que ten que se pon a disposición do Concello, que é unha das prestacións. Vale. Aquí apróbase o porcentaxe de custo. Non se aproban cartos. E, ademais, explicouse moi ben na reunión, vostede estaba presente, señora González, que si que sabemos canto custa, non sabemos canto custa renovar as luminarias, e é un dato que, para que vexan a transparencia que hai, é un dato que se dou nesa reunión, é un dato que non se pode facer público cando se lle pide proposta de estructura de costes das empresas, porque hai que pedirlle proposta de estructura de costes a 5 empresas, porque se lle dicimos aos cartos que imos a invertir, estamos lle dando ventaxa a esas empresas de cara a participar nunha posible licitación. Entón, a proposta que se fai é a proposta de estructuras de costes. As empresas saben de sobra como se fan. Se me preguntan a min, eu non ya sei facer,
Pero, bueno, a empresas que están de sobra rodadas en levar a cabo contratos eses saben perfectamente como é unha estructura de costes para un concello como pode ser Muros. Nós non o sabemos facer e os nosos técnicos municipais están hasta aquí como para meter dinda por riba este jaleo. A licitación virá cando veña. Primeiro hai que aprobar isto. E despois, cando veña a licitación, será cando haba que poñer sobre a mesa cantidades e incluso a súa compañeira fixo unha pregunta nesa reunión. Fixo máis dunha, pero eu vou falar dunha en concreto. Fixo unha pregunta preguntando se había unha actuación en concreto que ela nomeou se podía incluir. E pódese valorar na licitación incluir esa ou incluir outras. Son cousas que se poden valorar. Pero agora mesmo o que imos aprobar é o porcentaxe de custo dun contrato ese. Non os cartos, os porcentaxes. Ese porcentaxe dependerá do investimento que faga o Concello de primeiras ou de como se faga logo a licitación. Pero o primeiro que hai que aprobar para poder quitar nada é a estructura de custes. E digolle máis, isto incluso se podía aprobar por decreto. A contestación que nos chegou dende a Xunta cando se mandou a primeira valoración foi que lle podíamos mandar aprobado por decreto por Xunta de Goberno ou por pleno. Pero dixemos, mira, vámonos a curar en salud, porque como o órgano que vai ter que aprobar a licitación vai ser o pleno, mellor que sexa o pleno o que aprobe todos os pasos. Así nós imos curados en salud. Entón, xa lle digo, pero a Xunta dicía, nos pode aprobar por decreto. Entón, mire, eu asegúrolle que unha licitación de 15 anos por decreto de ninguna maneira se pode aprobar, que o sabemos todos. Claro, pero é que isto é unha estructura de costes, non unha licitación. Cambian bastante os termos. Isto é unha fórmula, un sistema de revisión de precios, vale? E as fórmulas matemáticas, efectivamente, non son obxecto de aprobación polo pleno. Vale. Sí, tal. Eu insístolle, vostedes están colándonos aquí o inicio de un procedimento de contratación para externalizar o servicio, vale? E non lo queren decir desa maneira. Entonces, bueno, nos traen unha fórmula de revisión de precios e inmersan non se sabe que procedimiento, porque tampouco nos quere decir cal é ese procedimento nin como se vai a facer, e nós, desde logo, non vamos a votar a favor desto. E, ademais, estou totalmente convencida do que lle estou dicindo. Isto necesita un informe de procedimento e unha memoria económica previa que xustifique por que se está recurrindo a este tipo de fórmula. Porque aquí isto utilízase exclusivamente para contratos de importe superior a 5 millóns de euros e en ningún sitio nos xustifica que ese sea o importe que ten que ser a licitación do servicio que queren facer. Vostede decía que o primeiro paso é informar. Pois, efectivamente, o primeiro paso é informar e é ter un informe do procedimento que hai que seguir para facer isto. Vale? E non ten máis que mirar en calquera dos concellos que o fixo para ver como se fai. Non é ningún secreto. Isto non é correcto o que está facendo aquí. Vostede asume estas cuestións, moi ben. Faláronnos aí en esa reunión de millones e de años e de 15 años e de non sei cuánto e de non sei que, pero o que non nos contaron ali é a realidade, que isto é o primeiro paso para unha licitación dun contrato mixto, por non se sabe canto tempo, por non se sabe que importe, porque non se sabe por que esta fórmula, porque tampouco ningún sitio está cuantificado cal é o importe ou cal é o presuposto base que vai a ter iso. Non é correcto. Insístolle, compróbeo, míreo como están facendo en Carballo, que tamén o fixeron, miren outros concellos e vexa como se fai. Isto non se fai así. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Eu tengo que volver a decir o mismo, que é un inicio e que eses datos todos que vostede quer saber chegarán en outro pleno e cando isto, bueno, pois dice que non, cando lo vai encima de la mesa, pois dirá que sí, que está. Vale, pero entonces isto é
a aprobación simplemente desa fórmula, nada máis. É para iniciar un trámite. Como vai a ser? Pois para eso haberá que ter unha auditoría feita, saber cales son as necesidades, volvo a decir. De feito, na fórmula hai un lote de variables que non lle vamos a explicar aquí agora, que seguramente a señora Maica coñece. Hai un lote de variables. Entonces, depende de varias variables que hai aquí. Sí ou non? Depende dos anos, depende do fluxo, matemáticas puras e duras. Vale, entonces... Yo soy de letras, ya lo Tú eres de letras, pues no lo entiendes, coño. Claro, pero yo no. Pero de letras sé. Pero yo estoy hablando de ciencias y yo de matemáticas también sé, porque es mi hobby. Entonces, esto non ten ningún problema, a aprobación da estrutura de custos, ningún. Ahora, máis adiante, cando traamos aquí o proxecto que queremos executar, e lle poñamos nombres e números a esas variables que forman parte desa fórmula, aí poden discutir os que queiran. Pero de momento, isto todo é, vámoslo dicir así, é un pouco de gaseosa, é un paso previo que hai que cumplir para iniciar este proxecto. Vale? Lo entendió? Lo de la gaseosa perfectamente. Vale. Rematou. Sí. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidente. Pouco máis que engadir. Me quedo con que os pregos técnicos para a licitación do alumado están xa elaborados, que os pregos falan de cantidades, e me quedo tamén que das cantidades, polas razóns que usted expuxo, que poden ser máis ou menos asumibles, non ten coñecemento o pleno da corporación. Non teño conocemento eu. En consecuencia, a este asunto me vou abster. Ben, vale, vamos por partes, como se di. Señora Monteagudo, dixo vostede que aprobamos un sistema de revisión de prezos. Quedouse co anexo, que é o único que... Había un anexo que pon sistema de revisión de prezos e hai outro que fala da estrutura de costos. Eu non sei en que punto eu estou agochando que se vai a buscar unha empresa que xestione alumado público cando o señor Lago Álvarez me preguntou si esa factura se refería a uns pliegos de licitación de xestión do alumeado público, lle dixen que sí. Nós non estamos aquí por pagar facturas hacia lo loco para cousas que non imos facer. Preguntouno o señor Lago Álvarez. Eses pliegos correspóndense a licitación dun servicio? Sí. Sí que se corresponde. No, os pliegos que están elaborando correspóndense con eso. Están elaborando, xa os pagaron, non? Sí, xa se elaboraron. Que pasa que hai que dar máis pasos. Nós levamos o traballo feito, non se pense vostede. Agora, non se fala de cantidades. Non, aquí non. Pero a súa compañeira sabe que na reunión, sin ter que dicilo, sí que se falou de cantidades. E eu aquí dixen cantidades nada máis comezar a dicir nada máis comezar a expoñer o punto. Estou falando de procedimento, non de cantidades. Señora Monteagudo, ten vostede a mala costumbre de non respetar os turnos e non me gustaría ter que chamarlle a atención en todos os plenos. Pero vamos respetar o do turno que ainda estamos comezando o pleno. O que se trae aquí é, xa yo dixen por varias veces, é a aprobación dun documento técnico. A proposta está firmada por a alcaldía, é unha proposta elaborada por a alcaldía que di, pois, xa lle digo, aprobar inicialmente a proposta de estrutura de custos, someter a devandita proposta de estrutura de custos ao trámite de información pública, no suposto de que se presenten alegacións durante o período de información pública, estes serán obxecto de análise e resolución motivada. No caso de non presentarse, pásanse xa a xunta consultiva e facultar a alcaldía para a realización de cantas actuacións sexan necesarias para a execución do presente acordo. Dicía ben a señora González, no anterior punto, aprobamos a humanización da Rúa Real fase 3. E non a redactou a nosa oficina de urbanismo. Aprobamos distintas obras que non redactou a oficina de urbanismo. A alcaldía firma a proposta. A estrutura de costes, pois, como un proxecto externo dos tantos que encargamos por non ter capacidade propia para elaboralos. Non hai máis. E o que se vai a aprobar agora aquí, o que se vai a someter a votación, aprobarase ou non despois da votación, é a estrutura de custos. Se vostede cree que o procedimento non é de acordo a dereito,
está no seu dereito de levar a cabo os trámites oportunos para intentar botalo abaixo, como fai con tantas outras Xa cosas. non fai falta que me diga que xa... E sin máis, señora Monteagudo, volvo yo dicir, respeto os turnos de palabra, por favor. E sin máis, pasamos a votar. Votos a favor da proposta, abstencións, votos en contra, pois queda aprobado pola maioría absoluta dos membros da corporación. Terceiro punto. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a necesidade de que o Goberno de España flexibilice e adapte as obrigas establecidas no Regulamento Europeo do control de pesca e realidade operativa da nosa frota litoral e artesanal. Ben, como neste caso había dúas mocións, unha do Partido Popular e outra do BNG, que eran prácticamente, bueno, idénticas non, pero sí moi semellantes, na comisión informativa votamos as dúas mocións por separado, por non poñernos alí a redactar, e fixos unha proposta de moción conxunta. O trámite formal é presentar a emenda a moción conxunta, que é a que xa lle repartín o principio. Perdón, presentar a emenda a este punto coa moción que se propón como conxunta. Entón, antes de nada, habería que votar a emenda. De todas formas, turno de debate sobre a emenda, Partido Popular. Nada, nós xa leímos porque non la mandaron despois a proposta, parecenos correcta, recolle efectivamente pois o que nós pedíamos na nosa moción, e entendemos que, bueno, xa lle planteamos na comisión que íbamos votar a favor da súa e que entendíamos que se podía facer unha moción conxunta. O que si lle pediríamos, pois é, dado que nós presentamos a moción en primeiro lugar, pois proceder a lela pola nosa parte. A ler vostedes a conxunta? Sí. Sí, sempre. Pola nosa parte non hai problema neso. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista, é sobre incluir a emenda, o trámite formal. Señor Lago Álvarez. Nada que... Ben, pois vamos a votar a inclusión da emenda. Votos a favor? Ben, pois entón a moción pasa a ser a conxunta, vale? Logo no seguinte punto o BNG retira a súa moción e xa está, xa queda así. Ben, pois léana. Moción sobre as consecuencias da entrada en vigor do Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea para a frota artesanal galega. O Regulamento número 1224/2009 do Consello, polo que se establece un réxime comunitario de control para garantir o cumprimento das normas da política pesqueira común, foi modificado polo Regulamento 2023-2842, introducindo novas e reforzadas obrigas en materia de seguimento, rexistro electrónico, notificación previa, trazabilidade digital e control das capturas, plenamente exixibles dende o pasado 10 de xaneiro de 2026, cun calendario progresivo para determinados segmentos da frota. A aplicación destas obrigas está a xerar un profundo malestar no sector pesqueiro galego e moi especialmente na frota artesanal e de baixura que opera no litoral, caracterizada por mareas de curta duración, proximidade aos portos de base, carácter multiespecífico das capturas e limitados medios técnicos e humanos a bordo das embarcacións. A entrada en vigor destas medidas produciuse sen a suficiente preparación, adaptación tecnolóxica nin apoio económico por parte do Goberno do Estado, o que está a provocar unha situación de inseguridade xurídica e risco real de sancións para profesionais que non incumpren por mala praxe, senón pola imposibilidade material de asumir unhas exixencias pensadas fundamentalmente para grandes buques e frotas industriais. Entre as obrigas que máis impacto están a ter na frota artesanal galega destacan, entre outras, a implantación generalizada do Diario Electrónico de Pesca, a notificación previa de entrada a porto con prazos incompatibles coa realidade da pesca de baixura, a declaración electrónica individualizada de todas as capturas con independencia do seu volume, a exixencia de sistemas de pesada a bordo e o reforzo do réxime sancionador, con efectos especialmente gravosos no acceso ás axudas do CEMPA. Así mesmo, o regulamento introduce a posibilidade de instalación de sistemas de videovigilancia a bordo de determinados buques considerados susceptibles de cometer infraccións sen unha definición clara e obxectiva deste concepto, xerando unha situación de incerteza e desconfianza no sector.
Compre salientar que o propio Regulamento Europeo prevé expresamente a posibilidade de aplicar as novas obrigas de maneira proporcionada e adaptada ás características das distintas frotas, permitindo aos Estados membros introducir flexibilidades, exencións ou reximes simplificados cando isto non comprometa a eficacia do control pesqueiro. Porén, estas posibilidades non están a ser aproveitadas polo Goberno do Estado. Paralelamente, a Xunta de Galicia conta con competencias en materia de augas interiores que debe exercer plenamente, podendo desenvolver normas propias de control adaptadas á realidade da frota artesanal galega, así como artellar medidas de apoio económico e técnico que garantan a viabilidade do sector e a xestión sostible dos recursos mariños. A frota artesanal galega desempeña un papel esencial desde o punto de vista económico, social e territorial, contribuindo de maneira decisiva á fixación de poboación, á creación de emprego e ao mantemento do tecido productivo nas vilas costeiras, polo que resulta imprescindible evitar a imposición dunha carga burocrática desproporcionada que poña en risco a continuidade da súa actividade. Por todo o exposto e co obxectivo de integrar as demandas formuladas polos distintos grupos municipais, o Pleno da Corporación Municipal do Concello de Muros adopta, se procede, os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno do Estado a aplicar de maneira efectiva as posibilidades de flexibilización e adaptación previstas no Regulamento Europeo de Control da Pesca, co fin de adecuar as obrigas á realidade operativa da frota artesanal e de baixura galega. Segundo, instar ao Goberno do Estado a negociar coa Comisión Europea a exclusión da frota artesanal do ámbito de aplicación máis rigoroso do Regulamento de Control de Pesca ou, cando menos, o establecemento dun regime específico diferenciado para este segmento. Mentras non se produza dita exclusión, a flexibilización inmediata das medidas que entraron en vigor o pasado desde xaneiro de 2026, adaptándoas ás características da frota artesanal galega. A aprobación dunha moratoria temporal na aplicación das novas obrigas á frota artesanal, abrindo un proceso de diálogo efectivo co sector para acordar solucións realistas. Terceiro, establecer para a frota artesanal multiespecífica un regime simplificado de rexistro de capturas, que permita excluir da consignación individualizada aquelas especies de pequeno volume, por exemplo, capturas inferiores aos 50 kg por marea. Reducir de maneira efectiva a carga burocrática derivada do Diario Electrónico de Pesca, recuperar ou manter sistemas de control proporcionados e asumibles para embarcacións de pequena eslora. Cuarto, revisar e adaptar a obriga de notificación previa de entrada a porto, reducindo ou eliminando os prazos actuais para a frota de baixura que opera preto da costa, cando non se vexa comprometida a capacidade de control e inspección. Quinto, instar ao Goberno do Estado a eliminar a retroactividade nas sancións asociadas á aplicación do regulamento, evitando que estas sancións impidan ou limiten o acceso ás axudas do CEMPA. Sexto, instar a Xunta de Galicia a exercer e defender as súas competencias exclusivas en materia de augas interiores, desenvolvendo normas propias de control adaptadas á realidade da frota artesanal galega e articulando axudas económicas e técnicas para facilitar a adaptación ás novas exixencias. Sétimo, instar as institucións competentes a promover, no marco dunha vindeira revisión da política pesqueira común, unha diferenciación clara entre pesca artesanal e pesca industrial, atendendo non só a eslora das embarcacións, senón tamén a criterios como a distancia aos caladoiros, a duración das mareas, o uso de artes sostibles ou o número máximo de tripulantes. E oitavo, dar traslado do presente acordo ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, á Xunta de Galicia, á Comisión Europea, aos grupos parlamentarios das Cortes Xerais e do Parlamento de Galicia, así como ás confrarías de pescadores e organizacións representativas do sector pesqueiro galego. Bueno, nos presentamos esta moción xa hai uns cuantos días, bueno, esta non, presentamos unha moción
que incluía estas cuestións, bueno, no momento en que pois creo que foi pouco despois do 10 de xaneiro, no momento en que bueno, a frota se percatou do que se lle viña en riba, sabemos que a presión que fixo o sector pois conseguiu flexibilización nalgúnas cuestións, pero entendemos que hai que seguir traballando, bueno, pois na línea que se marca nestes acordos. Pola nosa parte, pois, nada máis, sabemos que o sector agradece todo o apoio que poda ter e entendemos que o noso concello, pois, como un concello pesqueiro e onde hai un colectivo importante de xente que vive do mar, pois, temos que apoialos e tratar de na nosa medida, bueno, trasladar as súas reclamacións. Nada máis, gracias. Bueno, pola nosa parte, creemos que a proposta que se trae como conxunta recolle a esencia das dúas mocións, a nosa queda ben recollida. Bueno, máis que nada queda xa todo dito na moción, recalcar que precisamente a frota artesanal e de baixura no noso concello ten unha moi importante representación, para regular sobre ela hai que coñecela. Non é o mismo un barquiño do pulpo que un gran buque congelador. Entón, hai que aprender, bueno, hai que fixarse na realidade pesqueira de todas as sociedades e regular de acordo a ela. Partido Socialista. Nada que decir, estamos totalmente de acordo ca moción e ca adición ca suma das dúas mocións. Señor Lago Álvarez. De forma telegráfica, a isto non se debía haber chegado. Si, os grandes técnicos de Bruselas superan algo máis do que é pesca de baixura. Seguramente grandes mentes, grandes carreiras, moitos másters, pero pode darse de que do mar o moito que sepan é concretamente que a agua é salada. Me alegra moito, eu tamén tiña preparada a miña moción, pero a vista do acordo en que se chegou en Madrid o día luns, o 19, creo que foi en fecha 19, pois non presentei a moción. E me alegra moito de que se unifiquen as dúas mocións cunha serie de puntos, de acordos, todos eles moi interesantes e moi importantes. Para adiante, pola miña parte, ca moción conxunta. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Pois nada máis, congratularnos de que fóramos capaces de acordar unha cousa na que fora. Pola nosa parte tampouco hai nada máis que engadir. Partido Socialista. Señor Lago Álvarez, algo máis? Nada máis. Pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. O cuarto punto sería entón a moción do Grupo Municipal do BNG relativa ás consecuencias para a frota artesanal galega de entrada en vigor do Regulamento de Control de Pesca da Unión Europea, que retiramos para o seu debate o quedar aprobado este por unanimidade. Quinto punto. Moción de Muros Centrado para o apoio municipal á intención da Asociación Deportiva e Cultural Esteirana de Carrilanas de adquirir un local en Esteiro para a creación do Museo de Carrilanas. Ramiro García Núñez, gerente. Señor Lago Álvarez. Sí, un segundiño que abro a moción. Moción, Reglamento de Pesca, non. Bueno. Imposible que me falte. Imposible que me falte. Bueno, teño tamén aquí copia da comisión, se queres. Está no aquilo. Na comisión tela, Vamos a ver. Na comisión está, de principio, permiso para non ler a exposición de motivos e ir directamente ao que é o meollo do asunto.
Da Comisión Informativa presentei a moción co seu tempo para teu debatouse por parte do partido da representante do Partido Popular. Se pideu engadir un punto quinto que era, moi concretamente, que o Concello colabore na organización das Carreras 2026 e, se o caso, se di que asina o correspondente convenio. Vamos por partes, Miña argumentación foi moi rápida, dicindo que o apoio xa se dou no seu momento, é criterio de toda a corporación completamente de apoiar a celebración das Carrilanas. Fun eu, e con todo o respeto a toda a facultad que ten o secretario interino ou sin interino, o accidental ou propietario, de facer acta como queira. Fun eu quen propón que se teña en conta, que se vaya pensando en asinar, igual que en anos anteriores, o convenio entre o Concello e as Carrilanas. É dicir, eu digo, Manuel, con todo o respeto, eu sei como é a cousiña, pero se ti escoitaste, non escoitaste isto de min, non é que me alegre de que sea eu casi o único xordo, pero bueno, non é que me alegre, pero as cousas pasan. Vamos a ver, no conxunto de todo, necesitado dun espacio axeitado, creación dun museo único no mundo, proxecto con largo impacto turístico e territorial, adquisición, se fai a proposta, a intención da Asociación Carrilanas do Esteiro de adquirir un local idóneo. Eu creo que enviei xa parte da corporación, non sei se todos, unha memoria elaborada por aquel. Bien, donde explica o que se pretende, como, de que maneira. Os acordos que estimo, vamos a ver, que o Concello manifesta públicamente o seu apoio á intención da Asociación Deportiva e Cultural Esteirana de Carrilanas a adquirir un local esteiro para a creación do Museo de Carrilanas, Ramiro García Núñez, gerente. O Concello compromete a colaborar co proxecto dentro das súas posibilidades legais e orzamentarias mediante a búsqueda de vías de financiamento a través de programas culturais, turísticos, patrimoniais, etc. Asesoramento técnico, urbanístico, arquitectónico, administrativo que pode resultar necesario. A inclusión do proxecto nas estrategias municipais de promoción turística e cultural. 3. Concello insta a Diputación, Xunta de Galicia, Unión Europea, Ministerio de Cultura a apoiar económicamente este proxecto museístico único e de claro interese para a conservación do patrimonio cultural gallego. Concello comprométese a manter reunións de traballo ca asociación para avanzar conxuntamente nas vías de colaboración para a futura posta en marcha do Museo das Carrilanas. E que o Concello colabore na organización das Carrilanas 2016 e, de ser o caso, se asine o correspondente tal, que foi o engadido que se fixo no seu momento. Logo das deliberacións, sometido a votación, etc. Isto é o que se trae. Ahora mesmo, de forma tal, o que pide a Asociación de Carrilanas é apoio a súa idea. Hasta onde se poda chegar, diante de uns, diante de unhas administracións, de outras e outras, para levar adiante este proxecto, que si vai ir adiante, que entendo que si, vou rezar moito. Único en España, aparte de todo, creo que non se di por ninguna parte, único en España é moi a ter en conta. Nada máis, Presidenta, gracias. Ben, Partido Popular? Bueno, nos votamos a favor na comisión, como decía o señor Lago, pois solicitamos o engadido, de un punto no que se apoie a celebración do evento deste ano, porque isto todo ten sentido se a Baixada de Carrilanas sigue existindo e se a Asociación Carrilanas de Esteiro sigue traballando co compromiso co que ven traballando sempre na que é a Baixada de Carrilanas e saben que os apoiamos, que teñen o noso apoio para seguir con este evento que está declarado de interese turístico nacional. Entendemos que merece unha atención especial porque non é un evento máis e pedimos que efectivamente se lles apoie no que se poda desde o Concello para
para que consigan pois este logro, que eu entendo que isto é un proxecto que xa supoño que terían presentado no Concello no seu momento e en outras instancias, porque eu, se non me equivoco, leváramos a Diputación no seu día. E nada máis, pois bueno, que no que podamos axudar, pois estamos á súa disposición. Nada máis, gracias. Ben, pola nosa parte, este proxecto xa foi presentado por rexistro ao grupo de goberno, e sen ser por rexistro, a min en persoa xa se me trasladou pois tranquilamente fai ano e medio, 2 anos, non digo así a grosso modo, que non lembro exactamente as datas. Constanos que, alo menos, a Deputación conta con axudas para o mantemento de espacios museísticos aos que este proxecto se podería acoller, polo cal, pola nosa parte, sí que nos animamos a instar a Diputación, pero ademais xa tamén enfocamos o tiro, porque a Diputación, cando menos, conta con axudas para o mantemento deste tipo de espacios. Pola nosa parte non hai ningún problema, xa se dixo moitas veces, en prestar o asesoramento técnico, legal e o que faga falta para sacar adiante o proxecto. Xa o dixemos tamén na comisión, non tiñamos ningún tipo de problema con apoiar esta moción e ímolo manter. Partido Socialista. Bueno, pois nós, como non pode ser de outra maneira, tamén imos a votar a favor desta moción. Claro que vamos a votar a favor desta moción e vamos explicar que non soamente a petición da Asociación Deportiva e Cultural Esteirana de Carrilanas merece que desde o Concello se lle bote unha man, e que non é a esta asociación, é a calquer asociación do Concello de Muros. Vamos a votar a favor a calquer petición que nos fagan. E como vimos facendo, eu creo que vimos facendo todos os grupos, goberne quen goberne, eu creo que a ningunha asociación, nin cultural, nin deportiva, se lle pecharon as portas deste Concello nunca. Nunca se lle pecharon. Entonces, estamos de acordo, parecenos un proxecto ambicioso, que ojalá saia adiante, e que, efectivamente, no Concello presentaron unha memoria, presentaron un proxecto, que nos parece ben. O día que tivemos a última reunión de Muros Miramar, o representante deles tamén nos presentou un proxecto que era o mismo que vimos aquí no Concello. Dixémoslle que efectivamente que contara con o noso apoio, que non hai ningún problema na medida das nosas posibilidades. E repito, non só a esta asociación, sino a calquera asociación que veña pedindo apoio e nós podamos, creo que ven sendo norma xeral isto. Entonces, nos acordos que se piden aquí, que o Concello manifeste públicamente o seu apoio, repetimos, prestamos desde o Partido Socialista, non hai ningún problema, non houve nunca, en prestar apoio a esta asociación e a todas as que viñeron por aquí a pedir apoio do Concello de Muros. O Concello comprométese a colaborar co proxecto de todas as súas posibilidades, por suposto que sí, non hai ningún problema. O Concello insta a Diputación da Coruña e a Xunta de Galicia. Eu creo que o Concello de Muros sempre mediamos con todas as asociacións culturais nas súas peticións en todas as institucións, na Diputación, na Xunta, na Unión Europea, no Ministerio de Cultura, en todas as... Cada vez que viñeron por aquí, nós, e nos lo pediron, fomos quen de apoiar calquer proposta que fora para a mellora de calquer asociación. Por qué? Porque ese apoio ás asociacións non solamente é bo para a asociación, sino que é bo para todo o Concello de Muros. Porque está claro, o sea, as asociacións culturais deportivas do Concello de Muros traballan no noso ámbito, porque son de Muros, entonces benefician, redundan en beneficio de todos os veciños e veciñas de Muros. Esta asociación muradana vai na mesma línea, o sea, redunda en beneficio do noso Concello. E o Concello, o punto 4, di, comprométese o Concello a manter reunións sempre que as pidan, por suposto. Aquí non están pedindo reunións de traballo, pero se as piden, eu, desde logo, nós non temos ninguna dúda en citalos ou darlle días e horas para que veñan a facer esas reunións de traballo. E con respecto ao punto número 5, desde o Concello nunca se impideu que, nin se puxo ninguna traba de ninguna maneira para que non se fixera
a festa das Carrilanas, outra cousa distinta os problemas persoais e interiores da asociación que poden ter entre eles, que nós non somos responsables e se podemos axudar de alguma maneira, creo que estamos dispostos todos os grupos a facer. Sin máis. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez. Por miña parte, pouco que engadir. Quedou perfectamente clara a postura de cada un dos grupos e para adiante con este tema tan importante. Gracias. Ben, Partido Popular. Nada máis, gracias. Nos pola nosa parte tampouco temos nada máis que nada. Ben, pois entón, señor Lago Álvarez, quere pechar o turno de intervención antes de pasar a votar? Home, unha bendición, non facerá falta unha bendición. Non, pois, bueno, continuemos. Está no seu dereito, pode facer uso del. Non. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobada por unanimidade. Ben. Sexto punto, moción do Grupo Municipal do BNG de rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio Cultural da Galicia promovida pola Xunta. Ben. O próximo mes de maio de 2026 vanse cumprir 10 anos da aprobación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia, que naceu coa pretensión de ser a base normativa fundamental na que se recollese o compromiso de Galicia co seu vasto patrimonio cultural e histórico. Non entanto, o texto legal xa viu a luz dunha forma precaria e cando menos mellorable, xa que a lei desvirtuaba a lei precedente, tal e como argumentou o BNG na fase de tramitación parlamentaria. O PP propoñía unha nova lei que desgaleguizaba a legislación galega, desprotexía o patrimonio cultural e representaba unha política de defunción do noso patrimonio cultural. A Lei de Patrimonio foi modificada varias veces e na enésima modificación, a través da Lei de Acompañamento dos Orzamentos para 2026, preténdese unha reforma para mellorar a xestión, axilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural. Na práctica, 10 anos despois, lonxe de ampliar as competencias e operatividade efectiva por parte da Xunta, o PP foi baleirando a Lei de Patrimonio Cultural de contido, de capacidade executiva e operativa ao mesmo tempo. Unha das consecuencias desta nova modificación é unha delegación masiva de competencias nos concellos nos ámbitos protexidos do patrimonio cultural, volvendo a sobrecargar co peso de máis competencias impropias, a responsabilidade e a xestión na administración local, que, por outra parte, non teñen capacidade, medios, persoal especializado como arquitectos ou arqueólogos, nin recursos económicos para informar nin actuar no ámbito do patrimonio cultural. Isto terá como consecuencia que haxa unha total disparidade de criterios na aplicación da norma nos diferentes concellos de Galicia e a consecuente desprotección do patrimonio de todos os galegos e galegas. A delegación, como establecía inicialmente a lei, é exclusiva para concellos que cumpran cunha serie de condicións, sobre todo en canto ao persoal técnico suficiente en número e capacitación, mais a Xunta obvia este tema maior e obvia eses requisitos. Mais unha vez, os concellos cargarán co peso orzamentario do persoal de asumir unhas competencias que lle son impropias e que se verá afectado será o noso patrimonio e, por extensión, o conxunto da cidadanía. O proceso de descrédito e baleirado da Lei de Patrimonio Cultural a través da renuncia do Goberno da Xunta a xestionar as competencias exclusivas que lle son propias dá agora un novo paso adiante na desprotección do patrimonio cultural galego. Neste contexto, no BNG consideramos que o Concello de Muros debe manifestar públicamente o seu rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio de Galicia. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Muros somete a debate e a aprobación do Pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a Xunta de Galicia a retirada da modificación da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia que se recolle na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2026. Facultar a Alcaldía para tomar cantas medidas sexan necesarias para dar cumplimento a estes acordos e dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Ben, coa aprobación dos orzamentos, a Xunta de Galicia carga unha vez máis con unha competencia impropia aos concellos. No noso caso, resulta sangrante porque son moitos os inmobles e os bens en xeral que temos afectados por patrimonio e que agora pasarán a precisar única e exclusivamente un informe técnico municipal, tendo en conta que a Oficina Urbanística do Concello de Muros conta en plantilla con un arquitecto técnico
é un delineante, que non temos arqueólogo en plantilla, que non temos arquitecto en plantilla, que xa de por sí a oficina urbanística e a oficina de patrimonio, o que lle chamamos a oficina de patrimonio, están sobrecargadas de traballo. Meterlle agora tamén a complexidade de informar sobre todos os bens patrimoniais sobre todos os bens afectados por patrimonio que haxa no Concello de Muros é algo que dende o Concello de Muros non temos capacidade de asumir. Está moi ben darlle competencias aos concellos, o que non está ben é darlle competencias aos concellos e non darlle os cartos. Porque neste caso a Xunta de Galicia afórrase o traballo de todos os técnicos de patrimonio que ademais centralizan o criterio e utilizan un criterio correlativo e estándar para todos os concellos de Galicia, dependendo da afectación do ben, e agora queda directamente a criterio dos concellos. Se podes ter, todos sabemos que criterios tiene la Iglesia, como se suele dicir, e podes dar con un técnico máis conservacionista que defenda o patrimonio cultural, ou podes dar con un técnico que abra máis a man e que nos permita botar formijón en riba dunha cabaceira, por decirlo de alguna maneira un pouquiño de a pé. Por este motivo nos propoñemos dar traslado pedirlle a Xunta que se retire esta lei de acompañamento e, ademais, dar traslado desta moción a todas as forzas políticas representadas no Parlamento galego. Turnos de intervención, Partido Popular. Gracias, presidenta. Bueno, o que vostede non di é que as modificacións afectan non os bens, sino os contornos de protección, vale? E que agora un veciño pois non vai a ter que esperar porque tardan, porque fan 30.000 tramitacións anuais, se facían hasta ahora aquí, pois para sustituir un canalón, vale? Para pintar unha carpintería, había que pedir permiso ao patrimonio. Para un peche dunha finca. Sabémolo todos os que tuvemos que sufrir este asunto, que porque tes que a 500 metros tes restos de un non sei que, e para pintar as ventanas ou para cambiar un cristal, pois tiñas que pedir permiso ao patrimonio. Bueno, tamén será unha descarga, digo eu, porque todas esas tramitacións tamén se facían desde o Concello. As intervencións na zona de amortecemento son as que se flexibilizan, vale? Na autorización, no réxime de autorizacións para bens inmobles catalogados, o que se permite facer, sempre autorización de patrimonio, é a limpeza, recolocación, reparación ou sustitución parcial de material de cubrición, reparación de festas, portas e vidros, corte de herba e maleza con roza manual. Todo iso ata o de agora necesitaba de autorización de patrimonio. Entonces, bueno, sempre nos estamos queixando de toda a burocracia que nos rodea e, hombre, para unha vez que nos facilitan un pouco a vida no sentido de non ter que pedir permiso ao patrimonio para cortar a herba dun terreo que está cerca dunha cabaseira, como di vostede, pois creo que non é mala cousa para os veciños. O deber de vigilancia que ten o Concello nos bens catalogados sigue sendo o mismo, que sería deseable que a oficina urbanística do Concello pois tuvera máis personal e funcionara mellor. Bueno, pois teñen unhas plazas vacantes que poden convocar e ao mellor pois así tamén palían algo a lentitude que teñen aquí e non teñen que recurrir a servicios externos. Vale. Rematou? De momento, sí, gracias. Partido Socialista. Bueno, eu non dou crédito que acabo de ver. Dou crédito. Vamos a ver. Non hai que pedir permiso ao patrimonio para todo. Non hai que pedir, porque temos un plan especial, no caso histórico. Vale? Entonces, hai facultades que xa son do Concello. Xa son do Concello. Ahora mismo,
dannos máis facultades, pero temos un problema, que non temos persoal para asumir esas facultades. Cando nos aprobamos o plan especial, estaba gobernando o Partido Socialista e o BNG na Xunta de Galicia, os concellos, e o de Muros en concreto, dotáronos dunha oficina urbanística, unha oficina que lle chamábamos Oficina de Rehabilitación, con pasta por delante, vale? Con pasta por delante. Aquí había, recordarán vostedes que son todos de Muros, 2 arquitectos e un aparellador en la oficina urbanística, independentemente do técnico que había no Concello de Muros. Iso todo pagado con cartos da Xunta de Galicia, cando se aprobou o plan especial, e aí si nos exixiron ter un arqueólogo. Non o metemos en plantilla, pero temos un arqueólogo municipal que cando fai falta, e fai falta para todo, pagamos. Que pasou con isto? Pois que llegaron as rebajas con el Partido Popular. Digo, el Partido Popular a Xunta, e ala vai a subvención dos técnicos. Con lo cual, nos quedamos en cuadro. Sí, señora González Bis, nos quedamos en cuadro. Teníamos 2 arquitectos que tuvieron que marchar porque no teníamos financiación para ellos. Óscar y Lourdes. Pero estoy yo hablando. Después ya habla usted. Mire. Y con respecto a convocar las plazas, ustedes pudieron convocar las plazas. Tuvieron 4 años antes que nos. Y pudieron convocar las plazas. No solamente no convocaron las plazas, sino que atascaron la oficina urbanística. Pero la atascaron bien atascada. Porque nosotros llegamos aquí y encontramos varios, iba a decir miles, ojalá tuviéramos miles, pero varios proyectos de años muy atrás, de los que tuvimos que responder nosotros. ¿Por qué? Porque incluso nos iban a sancionar o Concello de Muros por plazos transcurridos sin motivo ningún. Eso foi o que fixo o Partido Popular na oficina de Muros, na oficina urbanística de Muros. Estamos falando do plan especial, vale? Entonces, ahora de repente les sale de la manga que están atascados arriba y que quieren trabajar menos. O sea, quieren descansar los técnicos de la Xunta. Entonces, para descansar los técnicos de la Xunta no se le ocurre otra cosa que decirle, mire, señores concellos, ahora van dar vostedes os permisos. Van facer vostedes os permisos. Do casco histórico e do lado das cabaseiras e de todo eso, que tampouco é certo lo que dice usted, de que para pintar un canalón e non sei que fai falta. Non é verdad, señora, para eso tenemos un plan especial. Non, se equivoca. Vale, non vamos a discutir eso porque está escrito. Entonces, nós o único que pedimos é, sí señor, queremos competencias, que nos den competencias para poder solucionar os problemas dos vecinos, pero que nos doten de presuposto, porque vostedes non foron capaces de desatascar nada, ao revés, non foron capaces de pagar as subvencións de rehabilitación, vale, que quedaron aí a mollo, vale, sí, es unha risa, pero a xente de Muros non le hace gracia, fai a vostedes, pero a xente de Muros non lle fai gracia, e tampouco lle fai gracia que os seus proxectos estuveran apilados aí durante 4 anos que estuveron vostedes gobernando. Entonces ahora se vienen a reír aquí, non sei de quen se ríen. Supoño que se reirán da situación que deixaron vostedes e que le molesta escucharla. Pois eso é así. E todo o mundo sabe que en Muros había unha oficina de rehabilitación con 2 arquitectos e un aparellador, aparte do técnico que había no Concello. Cando aprobamos o plan especial gobernando o BNG e o cando era presidente Emilio Touriño, e nos dotou a todos os concellos de unha subvención para el pago desos técnicos. Vale, vuelvo a repetir, el Partido Popular llega y dice, no, los ayuntamientos son menores de edad, entonces tenemos que tutelar, los vamos a tutelar nosotros. Entonces, así estamos, o Concello de Muros está tuteladísimo pola Xunta. O sea, vuelvo a repetir, volvemos ao primeiro punto, temos os POSES que se aproban no Concello de Muros con cartos da Diputación da Coruña. Vale, todos sabemos que non podemos esperar nada de la Xunta de Galicia, pero o que non queremos é que nos dé máis competencias e que non nos financie esas competencias. Si queremos competencias, pero financiadas. Non podemos afogar os veciños de Muros. Non nos podemos afogar, porque si nos asignan competencias e non nos dan financiación, temos que volver a repartir os cartos do caixón.
Dice, bueno, pois agora, como desde a Xunta dicen que tenemos que hacer isto e temos o que facer, pois non nos chegan os cartos, agora hai que meter cartos aquí. Eso é o que non pode ser. Competencias querémolas, sí, pero con financiación, como fixo o Partido Socialista e o BNG cando gobernou na Xunta de Galicia. Nos crearon unha oficina de rehabilitación financiada e de repente desapareció, como moitas outras cousas. Pero esa foi unha, e foi un problema grave para Muros. E vostedes non foron quen de pedilo, en ningún minuto lo pidieron, vale? E ora viene a decir aquí, non sei que ven decir, que non entendí. Vale. Rematou? Señor Lago Álvarez. Ai. Bueno, na moción non se menciona o artículo en cuestión, pero ven sendo o artigo 78 da lei desta de acompañamento dos presupostos. Pouca cousa. 302 páxinas. Bien. O artículo 78 modifica a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. No que respecta inteiramente a Muros, ao contar con un plan especial de conservación do casco, etc., prácticamente este tema non lle cae directamente encima. Entendo e considero, participo da preocupación de que a Oficina de Urbanismo, para unhas cousas e para outras, está pouco dotada aquí en Muros de técnicos, de personal, para poder atendela. Da lectura concretamente, a onde fun eu, a páxina 169, a modificación propia da lei de patrimonio. En algunha parte nos di que os expedientes que podan considerarse como competencia a maiores da competencia que xa hai ahora mesmo propia, poden ser devoltos á Xunta, poden enviarse a tramitar na Xunta, donde hasta ahora, se foi capaz de tramitar os 30.000 expedientes en cuestión, pois bueno, pois podrá dicir que o que poden facer os concellos, isto se vai ver minorado e pode seguir atendendo esa posibilidad de derivar a dirección xeral que corresponda de patrimonio a solicitud feito por algún veciño. Hasta aí nesta primeira intervención. Gracias. Ben, vamos a comezar polo principio. Di vostede que agora a xente non vai ter que esperar. O permiso ao patrimonio van a ter que seguir pedindo, só que agora non o vai a xestionar a Xunta. Os informes patrimoniais vanse ter que facer dentro do Concello, pero son necesarios tamén para poder dar os permisos. Non é que non vayan a facer falta permisos para todas as cousas que ata de agora necesitan permisos, porque eso non se modifica. Modifícase quen dá o permiso, pero non para que cousas fan falta permiso. De feito, dígolle, porque me chamou a atención esta mesma semana, chegounos a contestación dunha persoa que vai facer unha obra no casco que pideu o permiso a patrimonio e chegounos a contestación de patrimonio onde dicía nós non lle imos a dar o permiso, o informe teno que facer o Concello. O Concello vai a ter que facer o informe patrimonial da rehabilitación dunha vivenda no casco histórico. Si xa hai sobrecarga dos concellos e pouco persoal técnico, porque si hai pouco persoal técnico, resulta que nos chegamos con un delineante e un arquitecto técnico, nos metemos máis xente en urbanismo, tuvémola que meter de forma externa, porque, bueno, non sempre se pode contratar directamente a toda a xente que nos gustaría. Vostedes en 4 anos non meteron a ninguén, pero, bueno, dá igual, eso xa é fariña de outro costal, como se di. Agora mesmo o patrimonio tarda máis ou menos, bueno, agora mesmo non, antes de decembro, que era cando facían eles os informes, tardaban máis ou menos un mes en contestar. Non, a verdade é que, bueno, antes tardaban bastante máis, agora andaba aproximadamente non mes, digo, porque tuvemos que tramitar bastante, non se esperou, non houbo que esperar especialmente. Cree vostede que os nosos técnicos van a ser capaz de xa co traballo que teñen facer o informe en menos dun mes?
Eu digolle que non. E non é que diga que os nosos técnicos sexan incapaces, digolle que os nosos técnicos teñen unhas pilas así de expedientes que teñen que resolver. A oficina de urbanismo está pouco dotada? Sí, está pouco dotada. E fala vostede de lentitude. Voulle falar eu de lentitude. Cando entramos aquí no ano 23, demos licencias de obra que estaban pendientes dende o 19, que durante 4 anos vostedes non foron capaces de quitalas para adiante. E agora mesmo podolle dicir que a día de hoxe non hai licencias que teñan a documentación presentada que estén pendientes de informe. Hai licencias que non están listas porque están pendientes de informes de informes sectoriales de outros organismos ou permisos ou, que lle falta documentación, digamos. Pero licencias que teñan toda a documentación e que estén pendientes de informe, pois na última xunta de goberno non levamos xa ninguna licencia porque non tiñamos ninguna pendiente. Entón, agora falolle eu eu non lle falo de lentitude, eu falolle de dilixencia. Agora sí, o traballo que fai a oficina de urbanismo, tela, porque non paran. Andan dun despacho a outro as carreiras con toda a documentación. E podo dicir, e síntome moi orgullosa de que agora mesmo xente externa e máis xente do Concello está traballando moi ben en conxunto dunha forma moi coordinada e a verdad que dá gusto velos traballar. Eu, pola miña parte, con todos os problemas que topamos na oficina de urbanismo cando chegamos, agora mesmo podo dicir aquí fixemos un traballo de chapó, por moito que a vostede lle diga. Eu sei que a día de hoxe podemos estar moi orgullosos de como está funcionando a área de urbanismo, aínda que as eivas que temos en persoal. Aínda tendo en conta que non podemos ter un arquitecto os 5 días da semana que estamos abertos aquí. E aínda así, estamos traballando dunha forma moi dilixente. E estánse topando solucións a atrancos que levaban anos. Estanse topando solucións, por certo, legais. Non nos imos este expediente, como non sabemos moi ben que facer, deixámoslo quedar aí, e patada para adiante, despois xa resolverán. E despois a xente acaba se cansando, hai xente que di, pois eu cansei, me vou facer a miña casa a Mazaricos, e hai outra que se cansa e di, pois eu vou ao xulgado, porque eu quero construir en muros. E despois eses xulgados tocounos pagalos a nós, que eran herencias súas, pero que íamos facer, porque direille unha cousa, un prazo que acaba o 10 de xullo do ano 23 non foi culpa deste goberno, tendo en conta que entramos los 7. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Señora Lao, os permisos do Concello hainos que pedir, igualmente. O Concello ten que autorizar as intervencións que se fan no Concello. Non sei o que me está dicindo. O sea, eu pido permiso de patrimonio e ya non tengo que pedir permiso ao Concello. O Concello ten que informar igualmente. E lle podo asegurar que hai máis cousas que o casco de Muros. Hai moitas cousas no resto do Concello que necesitabas autorización de patrimonio para calquera cousa que quixeras facer. Razón de máis. Bueno, entonces, o que lle estou dicindo é que o que se fai con esta modificación é, axilizar en esa medida cuestións menores. As rehabilitacións que son en bens catalogados siguen sendo igual competencia de patrimonio. Non sei por que misturan unha cousa coa outra. Eu creo, por experiencia, lle digo que moitas desas cousas que sí que había que pedir permiso a patrimonio, que tardasen máis ou menos, ou como que lle estou dicindo, como pintar ventanas ou cambiar canalóns, retrasaban en moitas cuestións. Non creo que a autorización que o Concello ten que dar para facer eso lle complique especialmente porque sea nunha contorna dun ben de protección, porque xa o está informando, o Concello xa está informando esa obra, ou non? Teñen que facer o informe patrimonial. Teñen que facer o informe, claro. Referíndose á parte de patrimonio. Pois teñen que facelo, xa o fan. Remate o seu turno. Eu non teño máis que decir. Entendo que estas cuestións pretenden e van conseguir simplificar a vida a xente que quere facer cousas menores nas súas vivendas ou nas súas fincas, e o respeto e o cuidado do resto do patrimonio pois se vai a seguir mantendo porque
vai a seguir rexindo o mesmo rigor que ven rexindo hasta ahora coa Dirección Xeral de Patrimonio. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Eu estaba esperando a que se me justificara a portavoz do Partido Popular cal foi o motivo polo cal a Xunta de Galicia nos sacou a Oficina de Rehabilitación. Dixe, eu non os vai explicar. Pois non. Mira, quen nos facilitaba, non le toca. Señora Monteagudo, por favor. Ya habló, no le toca. Está claro. Por alusiones se puede hablar. Que no lo sabe. Señora Monteagudo, está por claro favor. que no lo sabe de sobra, Pero claro, no lo puede decir porque los soldados tienen que obedecer a sus jefes. Entonces, o único que fixo a Xunta de Galicia sacándonos esa oficina de rehabilitación é retrasar os veciños os seus trámites municipales por todo o que quixéramos facer no Concello. Desde que desapareceu esa oficina de rehabilitación hubo que tomar outro tipo de fórmulas. E cales son as fórmulas? Pois hubo que contratar xente para que nos axudara a mover esos expedientes. Vostedes non o fixeron e así quedaron aí os expedientes sin mover, claro. Muertos de risa, hechos de varón. É unha pena que agora veña vostede a decir que é unha boa medida dotarnos de máis traballo sin cartos. Eso nunca é unha boa medida. O sea, todo o mundo que necesita facer un traballo, canto máis grande é o seu traballo, máis necesidades ten, está claro, de personal, de medios, de todo, o sea, de financiamento. En este caso, quérennos sumar o traballo que xa tiñamos, multiplicalo por 2 e dicirnos, mire, con fondos propios. Eso non funciona así en ninguna parte del mundo. O sea, funciona para a cabeza da xente que está na Xunta de Galicia, sí, pero para nós non. E xa non funcionou, volvo a repetir, e me dá mucha pena que en su turno de palabra non nos explicara cuál foi o motivo de quitarnos la oficina de rehabilitación, que teníamos 2 arquitectos e un aparejador. E nos lo voló de muros, voló de golpe. Y se ríe, a mí no me hace gracia ninguna, y no creo que a los vecinos de Muros le haga falta, porque con esa oficina se hacían muchas cosas. Podíamos darnos el lujo de hacerle proyectos a los vecinos de Muros. Y ahora mismo tenemos que buscar la fórmula para poder, tuvimos que buscar la fórmula para poder adelantar todo ese papel que dejaron ustedes abandonado y tirado ahí en la oficina urbanística. ¿Rematou? Señor Lago Álvarez. Vamos a ver, insisto no argumentado anteriormente. Tanto que a mesma norma di, en alguma parte, que a Xunta colaborará cas administracións locais non solamente para o exercicio das competencias. Que a Xunta siga aberta a poder atender donde o personal non é o suficiente ou pode tardar, como usted di, algo que teña que facer nun mes, pues, volver a entregarlo a Xunta. O máis normal e do máis prudente. Eso dunha parte. E outra parte no que respecta aquí ao noso Concello, ao contar co plan especial do casco histórico, todo isto que ahora mesmo nos dan prácticamente xa estaba dado. Na parte que pudera corresponder xa estaba dado e dependendo en todo o caso de patrimonio e da Lei de Patrimonio de Galicia, por suposto. Nada máis. Ben. Bueno, fala a señora Monteagudo de pintar canalóns. Oxalá o problema máis grande fose pintar un canalón. Oxalá. Pero xa lle digo, o exemplo desta semana, rehabilitación integral dunha vivenda no casco. Informe de patrimonio a elaborar polos técnicos municipais, incluído a pertinencia ou non da arqueoloxía e demais. Que, sin problema, señor Lagualo, que, bueno, o noso plan de protección establece perfectamente onde hai que facer arqueoloxía e onde hai que facer estudo, onde hai que facer seguimento e demais, estableceu perfectamente, pero é unha competencia que non nos é propia e que nos están botando por moito que nós teñámoslo
por moito que nos teñámolo pepcha, porque é certo, temos moitísimas zonas que teñen a afección de patrimonio fora do casco. Todo aquilo que este preto dos petróglifos, e temos petróglifos por todos lados. Palomar. Que? Do Palomar. Un palomar ten... Pero bueno, o palomar Pero sigue... o palomar está catalogado. Sí. Claro que sí. Os bens Pois catalogados... non lle afecta isto. Non Os- te va. No, Ai, no, que todos vale, aqueles sí. bens, os Claro. únicos bens que vai informar patrimonio son aqueles que teñen consideración de protección integral. Claro. Aquí afecta a zona da muralla, afecta, afecta a petróglifos, pero non afecta a eiras, por exemplo, e eiras de mallar, témolas en todos os lujariños. E as eiras de mallar hai que informalas. Valados e demais. Mire, xa chegou o señor Lago Álvarez, porque agora íalle contestar a vostede. Fala vostede de que a norma di a Xunta colaborará coas administracións locais. Si, a norma di eso, pero o primeiro que fan é mandarche o expediente para aquí. E se despois o tes que volver mandar para lá, pois xa ten dois camiños, xa tarda máis a resolución. E o que se supón que ia axilizar, igual xa solo no camiño de vir para aquí e volver para lá, se duplica o tempo que precisaba. Como dixemos, para nós esta é unha mala modificación da lei, que ademais se fai pola porta de atrás ou metela coa lei de acompañamento dos orzamentos, que nin siquiera se tramitou de forma independiente e aberta. Non houbo un debate, non se consultou nin a colexios de arquitectos, nin a colexios de aparelladores. De feito, constanos que tanto o colexio de arquitectos como o colexio de aparelladores non están moi contentos nin moi a favor desta modificación da norma. E o único que lle pode aforrar os concellos, que nin tan sequera, porque a realidade é que desde aquí tense feito, pero en xeral quen fai unha obra xa o propio arquitecto ou técnico que lle leve a obra xa lle pide os permisos tamén a patrimonio, porque se poden pedir, non fai falta que se pidan dende o concello. Pódenos aforrar mandar un papel, o que che leva tempo é facer o informe. E bueno, por non estendernos moito máis, nós consideramos que esta lei é mala para a defensa do patrimonio cultural de Galicia e que debe ser retirada. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobada por maioría absoluta dos membros da corporación. Pasamos ao seguinte punto 7, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Non hai mocións de urxencia. Parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Punto 8, dar conta das resolucións da alcaldía número 998/2025 do 3 de novembro de 2025 ata número 1210 do 2025 do 30 de decembro de 2025 e das xuntas de goberno número 25 do 12 de novembro, número 26 do 26 de novembro e número 27 do 26 de decembro de 2025 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta. 9, rogos e preguntas. Do último pleno non quedou ningunha pregunta por contestar. Rogos e preguntas deste pleno, Partido Popular. Gracias. Pagaron as axudas do casco que están pendentes de pagar? Non se fixo ainda o pago, verdad, Paco? Está a resolución, pero non está o pago feito. Están aprobadas, pero ainda non está o pago feito. Bueno, pois nada máis que decir, debe ser a quinta vez que preguntamos por isto, porque están desesperados os paisanos que teñen as axudas que ainda non dan cobrado. Extrañounos non ver as bases das comparsas de Entroido, de Muros, porque xa se saliron en todos os sitios e aquí ainda non as vimos, non hai este ano, o que? Claro que vai haber, sairán, queres contestar? Está mandada xa o BOP, está sentido. Está mandados ao BOP e 2 días, o lunes, por aí salirán as bases.
Moi ben. Avanzaron algo ca ordenanza do mercado? Porque tamén hai, creo que, algunha solicitude pendente de resolución desde xa hai meses. Hai solicitudes pendentes de resolución, Laura, non me sona. Mais que nada porque vostede ten que saber que os postos do mercado non se dan por resolución, salen a licitación. Estou preguntando se avanzaron algo na ordenanza. Claro, eu estou contestando tamén que non pode haber solicitudes do mercado porque salen a licitación. Non, a adxudicación directa non é legal, Eu xa sei que a deron, pero non é legal. Avanzaron algo na ordenanza? Estáse traballando nela. Ah, vale. Están traballando, moi ben. A licitación do camping? Pois está prácticamente lista e esperemos poder traela a pleno para febreiro. Vale, están traballando tamén. Vale. Hai un bache, varios baches moi grandes na entrada do Artón, vale? E, bueno, hai moitas queixas porque hai os baixos dos coches pois están desfacéndose ali. Pedíamoslle isto en rogo, pois que si pode ser, pois que se procedera polo menos ao rebacheado desas fochancas bastante considerables que están en esa zona en particular. Contéstalle, Laura. Bueno, é un rojo, pero contesto de que está programado xa, de feito, desde fai varias semanas. O que pasa que, bueno, dependemos un pouco tamén da climatoloxía para poder facer eses bacheados. Temos xa o material almacenado e tan pronto o tempo nos deixe, pois bachearase aí, igual que outros lugares que teñen tamén necesidade. Bueno, gracias. A RPT, avanzaron algo? Pois estamos, agora mesmo, están en período de alegación por parte dos traballadores. O período de alegación remata mañá e aí xa planificada a mesa de traballo co comité de empresa. Para resolver as alegacións? Sí. E hai moitas? Remata mañán o prazo. Pero hasta ahora hai moitas? Depende do que lle chame moitas. Non Eu quero pensei que contestar. todos os traballadores ian presentar alegacións e non o presentaron todos os traballadores. Bueno, moi ben. No Cachón, bueno, hai unha caseta de obras que leva ali, pois xa creo que bastantes meses e tamén, bueno, se romperon as ventanas, hai cristales polo entorno e era pois tamén un rogo de si poden retirala e de paso limpar a pista que está pois en bastante mal estado. Nos gustaría preguntar pola barredora esa que compraron, porque ainda non a vimos traballar e despois o día da cabalgata era unha oportunidade boísima porque quedou a plaza chea de lunares, de colores pegados no chan e as pobres das limpadoras estuveron aí as horas, dalle que te pego. Era unha boa oportunidade para estrenar a barredora. Pois mire, precisamente ese día sacouse, pero non sei se sabe que chovía e que ese confeti era planiño e quedaba pejado que metía medo ao chan. Nin ca barredora. Pois sigue concretamente nesa alcantarilla que está aí, sigue todo confeti metido aí. Sí, tamén quitei eu algún da miña ventana, pero bueno, que chove, pois que o daños, retiren, daños colaterales. Porque é bastante grande e está atascando de unha forma bastante... Pero sí, precisamente ese día quitouse, pero... concretamente non había forma de despejar o pé das escaleiras. Pois o día seguinte non chovía, estaban as señoras barrendo e non chovía, señora Lago. Foi cando, bueno, eu as vin pola ventana e dixen, madre mía, miñas pobres, porque cada cacho efectivamente estaba moi pegado e cada cacho que barrían, pois costaba un triunfo. De feito, acabou levando vento, creo. Bueno, por a nosa parte, por hoxe, nada máis, moitas gracias. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Bueno, vou empezar como todos os plenos ordinarios, recordándolle a señora alcaldesa algo de atrás, concretamente sobre os decretos. No pleno celebrado o 10 de agosto do ano 2022, usted fixo o seguinte rogo. Señora Lago, roga que se envíen os decretos actualizados ata a data do pleno.
xa que a transparencia xa non é moita, e menos con un mes de retraso. A señora alcaldesa di que xa falou que iban a enviar decretos por o mes completo por efectividade á hora de traballar. Volvo a repetir, si naquel momento era bo para usted, en este momento pudera ser bo para min, pobre e humilde concelleiro, e con todo o aparataxe electrónico do que dispón o Concello, está claro que é solamente darlle a 2 botóns, desde aquí hasta aquí. A mí non me espanta ahora mismo haber leído as 505 páxinas dos decretos de novembro e decembro. Que hai que ler 200 máis? Pois se leen 200 máis. Queda feito novamente o meu rogo, que non é ninguna cousa rara nin extraña. En iso tomo copia do seu grupo político, que durante 4 anos, 8 anos, reiteradamente, pleno a pleno, 2 ou 3 cousiñas constantemente, tum, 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 tum. E me pareceu moi ben. Continúo, quedo arrogado, continúo. O decreto de 1209, de 30 de 12, tema xa superconocido. Me di que non é rematado o proceso selectivo 2 plazas da xente de policía local, resolvo primeiro tal persona e tal outra. As resultas que o día siguiente, que foi o 31, unha destas 2 personas estaba tomando posesión, creo que Monforte de Lemos. Vin a corrección desto. Ou se fixo en xaneiro. 2 de xaneiro, ás 8 da mañá. Más motivo para pensar que hai que... Vamos a ver, os decretos supoñen a vida prácticamente do Concello. Eu me gusta estar enterado da vida do Concello. Entonces, se resolveu poñer a outra persona previo tal. Perfectamente. Esta persoa presentounos a súa renuncia o día 2 de xaneiro ás 8:30 da mañá, máis ou menos, en canto tomou posesión en Monforte. En canto tomou posesión e presentou a súa denuncia, fíxose todo o proceso para que entrase o terceiro da lista e lle dese tempo de estar ás 10 da mañá na estrada. Bien, continúo. Vamos a ver. Hai un decreto moi concretamente de 30 do 12, do 1208, donde nos di que, visto a secretaria municipal, doña Mónica, etc., estará ausente entre os días 2 e 8 de xaneiro por disfrute de vacacións, etc. Resolvo nomear de maneira interina, etc. De verdade, cal é a situación da secretaria interina con respecto ahora mismo ao Concello de Muros? Xa non é secretaria interina, o día 13 de... Dixenllo na comisión, non tiña por que mentirlle. O día 13 de xaneiro cumprironse os 3 anos do seu nomeamento como interina. Entón, ten que cesar, sí ou sí. É a lei, non poden votar máis de 3 anos como interinos, ten que cesar, e cesou. Bien, estupendo. Continúo. Íballe falar concretamente de... Ademais, lembrouno vostede antes de final de ano, lembrouno vostede nun pleno. Pero equivoqueime, non sei se de que maneira me equivoquei. acertou perfectamente co día. Perdón por interrumpir. Falei do ano 2027. Bueno, pois acertaba co día. O que si non desacertei foi as cartas que, pedíndolle consultas e cousas á Dirección Xeral da Administración Local. En eso non desacertei. Con permiso, íballe preguntar a declaración de intencións, pero xa... me dou por satisfeito co que escoitei aquí. Agora avanzo. Volvo cos reparos de intervención. O punto 7 do decreto de convocatoria deste pleno refire que se dá conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención. Volvo a preguntar onde están esos reparos. É o punto 8, o que di que se dan conta dos reparos. 8, dar conta das resolucións da alcaldía e das resolucións contrarias aos reparos formulados. Sí. Os propios decretos levantan os reparos. Aparecen aí nos decretos.
Digo yo que lle digo todos os plenos. Non é así precisamente. Bien, perdón. Relación de bens inmobles da entidade. Me explica por que non se publica no portal de transparencia. Volvo a preguntar outra vez. Que é obrigatorio o recoñecemento de compatibilidades, declaración de bens e actividades dos representantes públicos e relación de bens inmobles da entidade. Por que non se publica, que é obrigatorio no portal de transparencia? Pois non lle podo dicir porque non se publica, porque mandei que se publicara. A verdad é que pidín que se publicara e non se publicou. Vale. Volveremoslo pedir este mes, vale? Bien. Bueno, xa se preguntou aquí actas que non se aprobaron, por que non se trouxeron a pleno as actas dos plenos de novembro e decembro de 25. Bien, nada. Sobre os rogos non vou dicir nada. Limpieza do parque empresarial de Muros. Paso unha foto, isto é o que é. Está nun estado lamentable. Un estado lamentable, sendo de competencia municipal polo convenio que se firmou no seu momento, anos fai algúns, entre suelo empresarial do Atlántico e o Concello de Muros, acerca das zonas comúns do dichoso polígono. Non está en bo estado, non dá boa imaxe. Señor Lago Álvarez, eu voulle facer un apunte. As ervas que salen dun terreo para fora, a quen lle tocan? Ao Concello. Pero salen do terreo. As silvas veñen do terreo. É un bo pleito, pero lle corresponde ao Concello. É un bo pleito, verdad? Lle corresponde. É algo que hai que mirar. Ese convenio que se firmou no seu momento. Porque, bueno, é igual, xa preguntarei polo convenio en cuestión. Bien, atrás non me formada. Sobre os robos non lle digo nada. Do parque empresarial estou falando. Falo yo ahora mismo da Fonte da Pontella en Esteiro. Fonte da Pontella. Está en un estado de conservación bastante deficiente, bastante raro. Fai un ano, os mesmos veciños da zona de Esteiro se procuraron limpiar tanto fonte como acceso. Tiña pendiente de restaurar os tubos, por uns tubos que en condicións para abastecer de agua a fonte. Rógolle que se tome en consideración ese tema. Non lle pregunto por outras fontes, que xa lle estou preguntando por unhas e por outras, pero ese tema da Fonte da Pontella é necesario atenderlo. Rógolle, sí, rógolle. Fonte da Pontella en Esteiro. Ben, o reglamento do uso do galego no uso tal, nada, xa dito. Fitur 2026, me alegra moito, infinitamente, a presencia do noso Concello en Fitur, facendo, levando ali o que son as nosas bondades en temas turísticos. A pregunta ven o seguinte: por parte do Concello, usted estuvo ali, a señora concejala tamén, na parte que usted, que é a que dirixe a política local, por que non se aproveitou a ocasión, como aproveitaron outros concellos, entre eles o de Noia, de ter ou manter ou haber pedido manter algunha conversación con algún ministerio sobre algún tema relacionado con Muros? Por exemplo, os de Noia reuníronse co ministro de Cultura. Tamén entendo que pudera ser o ministro de Cultura e dicirlle que, que unha maravilla de ministerio, cando no seu momento dou unha boa cantidade de miles de euros para poder comprar o Cine París. Ahora, hai que completalo. Dicir, por que non se aproveitan esas ocasións de viaxe, poder estar en un ministerio, estar outro? Había algo que dicir, estuveron os de Noia, hai foto deles, incluso alcalde e teniente alcalde. Pois mire, en Fitur está entrando todo o mundo pola porta. Si vas cando van todos, nin miran para ti. É mellor pedir unha cita e ir outro día distinto. Eu dixolle, a miña axenda tampouco daba moito tempo para ir, porque eu cheguei o xoves ao mediodía e vinme o venres ao mediodía, non me dou para moito máis.
Pero si vas cando van todos, as axendas dos ministros tamén son as que son. Tuveron suertes de Noia, non tuveron os de Muros, por non pedircho. Porque non se trata de falar en Fitur 2 minutos e medio. Vamos. Non é certo, non é certo. É verdad que os de nós estiveron reunidos co ministro de Cultura e nós estivemos reunidos co secretario de Estado de Medio Ambiente e ten outro nombre o ministerio. Sí, Transición Ecológica. E esperemos que en breve plazo se faga, o podamos ver aquí, o resultado. Continúe. Continuo, Presidenta, continuo. Sí, tanto de lo mismo. Acceso... Perdón, Inés, perdón. Ti tranquila, te portas ben hasta che nombro no testamento. Acceso a... ¿Qué? Quería como despois dicirlo, cual médico na garantía. Eu penso, mira, mira. Bueno, muller uns poucos, ainda che leva. Acceso ao Muiño do Vento. Ao Muiño do Vento. Está nunhas condicións, un mismo ali enfrente da casa do Estilo e da casa do Cubano, nunhas condicións bastante raras e difíciles e complicadas. Más difícil está subindo para o Muiño do Vento, que prácticamente xa non hai coche que suba, porque o bacherío é tan grande, como lle chamamos, a grave, bueno, que é grave subir, que resbalan xa as rodas dos coches. Iso hai que actuar sobre eso o máis pronto que se poda. Continuo. Contedores de cartón e papel. Tiña aquí unha notiña. Concretamente, o que está enfrente do bar Carmiña, restaurante Carmiña, en Esteiro, e concretamente o que está na avenida Castelao, enfrente ao que foi Cocotero. O que foi Cocotero. Bien. Teñen un problema de que non abre. Non abre a parte de abaixo, elevan, mandanlle abrir, os portóns están tan estropeados que non abre. Entón teñen, vino eu directamente, ten o miño con moita habilidade que sacudir o dichoso colector para que abra un pouco da maneira que sea. O problema de sacudir, que non levou a farola por diante de milagro. Xa o está facendo con todo cuidado, e leva meses facendo con todo cuidado. Rógolle que a quen corresponda, sea a mancomunidade do Barbanzo, a persona encargada ou a empresa encargada da recollida do cartón, que procedan a mañar estos dous, especificamente, máis que lle pegue un vistazo ao resto para evitar unha contingencia, porque se lle chega a dar con semejante tonelada darlle a farola, nos deixa sin luz na calle, na carretera de abaixo. Bien, continúo. Altas do censo do lixo. Na página 364 dos decretos. Paga unha empresa importe de 18.101 euros. Pregunta, a cantas empresas se lle solicitou presuposto para realizar este traballo? É o da actualización do padrón do lixo. A 3, non? Como... A 3. Hai expediente deso, 3. 3, pois veño, 3. Queda... Eu non lle podo dicir porque non tramitei eu ese expediente. Bien, estupendo. Bien, pregos técnicos, xa falei deles, nada. Planchas de ferro nas rúas. Volvo a preguntar, cando se ten pensado amañar en moitas fochancas que hai por muros e retirar as planchas de ferro. Váleme a explicación que me dou acerca da calle ancha, pero hai máis planchas por un lado, no que é a Perriola ou no que é mesmo a Praza do Mercado, etc. Hai que arreglar eso. Mire. O da calle ancha
queda así. O da Callancha queda así, pero fago unha petición. As planchas están colocadas de tal maneira que constantemente, mañán e noite, cloc, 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 cando pasa un coche. O que o único que ten de bo eso é que o cloc, cloc está en mi maior. É o único que ten de bo. Ahora, para conciliar un sono, o cloc, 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 xa lle chega. Se polo menos tocase unha sinfonía, pois iba a cousa moitísimo millor. Hai que amañalas, hai que amañalas. Non, que o da Callancha que espere hasta que é boa a explicación que se dou no seu momento. Ahora mesmo están sen obras a humanización número 2, están pasando, a verdad, que todos os días deben andar con moito apuro, que pasan chimpíns, pero a barullo deles. Xa yo expliquei noutros, cando rematen as obras e deixen de pasar os chimpíns, amañamos as pedras e quitamos as planchas. E pasou mesmo na Xesta e en outras zonas por onde tamén están pasando os chimpíns. 15. Charras da Vega. Na página 379, aprobación de pago de factura por importe de 4.417 euros. Di segunda fase. A favor de Adega. Me pode explicar de que maneira contra este importe cantas charlas foron impartidas e en que lugares? Se non ten datos ahora mismo, me quedo para o próximo pleno. Pero teño os datos, Mire, a Adega fixo dentro do programa de eliminación de invasoras, puxo a exposición sobre invasoras nos 3 colexios de educación primaria do Concello, no de Louro, no Ramón de Artaza e no Ricardo Tubío. Fixo charlas formativas nos 3 colexios, fixo talleres de eliminación de invasoras, primeiro en Louro, e non sei se xa fixeron tamén no Ricardo Tobío e máis no Ramón de Artaza, porque sí que estaban planificadas, porque a verdade é que a comunidade educativa gustoulle moito a actividade e funcionou moi ben cos nenos, e ademais tamén se fixo formación aos nosos traballadores municipais, concretamente a Brigada de Medio Ambiente, donde se lle fixo formación teórica e formación práctica. Moi ben. Continúo. Na página 423, os decretos dos que estamos a falar, novembro-decembro 25, apróbase unha factura da abogada que representa o Concello en pleitos moitos, por importe de 4.477 euros. Se non dispón do dato, o dá dispois ou o pido por escrito. Me atrevo a pedirlle isto por escrito porque aquí en pleno, desde o día 8, teño presentado un escrito solicitando información acerca de... De un pleito en concreto? Sí. Non lle mandaron? Non. Ben, vale, pois casi yo sei eu de memoria porque estivemos traballando na resposta. Se non lle enviaron, pois, bueno, debeu de ser unha das cousas que dou no tinteiro. Ou se quere a resposta, doulla de palabra porque seina, porque o miramos. Non pasa ren. De feito, estivemos mirando se podía enviar a factura como tal ou había que enviar o desglose dicindo yo que era e non enviar a factura. Foi un tema que se tratou. Iso yo van a solicitar a través, no momento que sea, que andan como andan, a través do Consello de Transparencia de Galicia. Con este tema, na página 423, decretos, a pregunta volve ser, dicir, a que actuacións de representación judicial do noso Concello se refire esta factura? Xa me dará o dato, pero yo pido tamén por escrito. Dígame o número do decreto, por favor. Do decreto non digo o número, na página 423. Dos decretos deste mes, claro. Deste decretos de novembro-decembro. Página 423. O máis seguro é que se corresponda con varios procedimentos, porque só é mandar, cando manda a factura, só é mandar, varios procedimentos acumulados. E o máis seguro é que se trate de varios, pero teño yo que consultar para dicirlle exactamente a cales se corresponde. Bien, continúo. Na página 318 dos mesmos decretos,
Apróbase factura de abogado do Concello por importe de 10.043 euros. Me di un encabezado: honorarios profesionales, representación, existencia letrada, autos, pipa, contencioso. Volvo a mesma pregunta: a que se está referindo? Continúo. O tema que xa preguntei varias veces sobre a solicitud que se lle fixo a Costas sobre o edificio do Artón. Non contestaron. Non contestaron. Non contestaron. E ainda falamos a semana pasada que ainda non tiveramos máis razón deles. Pero non contestaron, Pero chamadiña, ir ali... Pero xa lle digo, polo de agora non contestaron. Hai que mover máis. Continúo en Esteiro. Farolas en Sibosa. Bien, me informan de que hai farolas luminarias, que non funcionan. A día de onte pola noite, 2. Días antes, unha máis. Hai que amañalas. Hai que amañalas. Que cambiar a dichosa luminaria, porque douse un caso de bastante necesidade de noite de haber falta e necesidade tal. Sabe se deron parte no Concello de que estaban esas farolas fundidas? Sí, deron parte, sí. Bueno, si 2 foron esa mañá. Claro que... Vale. Vamos a ver. Porque unha velleira hai un fallo grande eléctrico e non dan co dichoso fallo. Pasa o mismo en Louro. Vale. Levan tempo traballando na avería e non dan co fallo. Continúe. Sí, alumeado do Nadal na Silvosa. Me din que no ano 2024 ali puxeron un letreiriño de algo, bo Nadal, ou unhas luces dun batal. É que no ano 2025 non puxeron nada. Entonces, tómese boa nota. Parece unha tontería, pero hai xente moi religiosa que isto toma moi ao seu encontro. Bueno, digo eu. Bien, continúo. Continuo rematando. Xa se preguntou aquí e volvo a preguntar eu novamente acerca da modificación da ordenanza e regulamento do mercado. Foi unha moción xaneiro de 2024 que eu presentei e que foi aprobada en pleno. Cando se vai traer? Non se trata de facer enteiramente, trata de modificar uns artículos. O dichoso tema do regulamento e ordenanza do mercado. Vai para 2 anos enteiros. Digo yo mesmo que lle dixen a señora Monteagudo que se está traballando nela. Vale. Vou acabando. Balizas V16 dos vehículos municipales. Témolas. Bien. Escríbolle. Témolas todas. Escríbolle. Como ustedes sabe, a partir de 1 xaneiro, todos os vehículos incluídos municipales, tumbatal e tal e tal. E son das que valen, E son das que valen. Esta baliza se sustituye conectada, con geolocalización, tumbatal e tal e tal. E preguntáballe, ben, poden vir con atraso, non vin nos decretos ninguna factura que faga referencia á compra das balizas. Pregunto, dispoñen todos os vehículos municipales das obrigatorias balizas V16? Témolas, collémolas na ferretería na que collemos sempre o material de obras. Entonces, pois non hai un decreto dicindo que se van a comprar as balizas. Compráronse as balizas con cargo ao fondo que temos na ferretería. Pero temos as balizas, Bueno, posiblemente... Por certo, compramos local. Estupendo, como ten que ser. Posiblemente eu non hubiera feito esta pregunta se hubiera recibido os decretos, seguramente a pago, do mes de xaneiro. É que non hai un decreto que poña como tal compra de balizas V16. Compraronse as balizas na ferretería, que as venden, as ferreterías de Muros venden balizas V16, comprámolas ali, e as ferreterías mándannos, cando se vai comprar material, mándannos logo os albaráns unificados, ou as facturas unificadas. Vou rematando co seu permiso. Falouse xa da relación de postos de traballo. A pregunta moi concreta miña, que vamos, xa prácticamente tal, se a todos os empleados municipales se lle enviou a comunicación da que fixo este referencia, a todos. Ou solamente a representación sindical. Enviouse ao comité de empresa, que son os que forman parte da mesa de traballo, e o comité de empresa trasladoullo aos traballadores. A todos. Pois non lle preguntei se lle pasaron a todos.
Nos, como tratándose dun borrador, nós temos que pasar a mesa. E pasouse a mesa, todos os traballadores do comité teñen acceso a toda a documentación, traballouse con eles, e eles foron os que se encargaron de poñerse en contacto co resto de traballadores. De feito, houbo xuntanzas de traballadores laborais por un lado, funcionarios por outro, os sindicatos en concreto, pero si touselle traslado a todos. A RPT hai que negociala ca mesa de negociación, ou co comité de empresa, como lle queramos chamar, e con eles cos que se traballa de forma directa, pero, evidentemente, eles danlle traslado aos traballadores. Continúo. Relación de bens inmobles de entidades, xa está preguntado. Tal. Inspección de traballo. Visita de inspección de traballo, as dependencias do GES de Muros o día 14 de xullo de 2025. Tense recibido no Concello algún tipo de requerimento ou multa por parte de inspección? Non. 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 Bueno, non sei se chegou estes 2 días que estuve no Benfitur, pero imagino que se chegara esos días que me comentaríades. Non. Non chegou. Vale. Fíxose un requerimento de palabra que xa se amañou cando se puxeron aquelas tablas, non, Sandra? O cerrado que se puxo no GES, que o foi poñer o carpinteiro. Non, pero se puxamos por decisión miña. Non o mandou a inspección. Vale. Non, pois... non chegou nada. 27, 28. Vou acabando. Acerca da ITV dos vehículos municipales. Todos os vehículos municipales pasaron en tempo e forma a inspección técnica de vehículos? Espero que sí. Que quere que lle diga? Igual se me cola. O meu coche salta o aviso da ITV no teléfono. Os do Concello non. Son os traballadores que utilizan os coches que non están pendientes de que pasen a ITV e non sale un coche sin ITV da base. Agora, si algún renovou a ITV o día seguinte de estar caducado, eu espero que ese día non anduveran con el, máis que nada porque a eles se escollen, a multa vai para eles. Vale. Vou rematando. A auditoría do Consello de Contas. Da auditoría que o Consello de Contas está realizando o noso Concello, en que fase se atopa? Xa rematou? Recibeuse do Concello o informe do Consello de Contas que as resolucións que procederan? Non se recibeu o informe. Non se recibeu nada. Polo de agora non se recibeu o informe e entendo que ainda está nunha fase non chegando ao final, porque no caso da Serra do Barbanza, por exemplo, que comezou despois, sí que nos mandaron xa un borrador previo. No caso do Concello non mandaron nin sequera borrador, nin fixeron ningún tipo de comunicación. Bien, continúe, vou acabando. Plan económico financiero 2025-2026, expediente pim pam pam. En que estado se encontra? Cal é o grado de cumplimento do plan económico financiero que aprobou a corporación? Pois cando fagamos a conta xeral poderemos saber ata onde cumplimos. Por agora non está elaborada a conta xeral. Boa pista. Boa pista. Falado en aquel xa, creo que en marzo, Camiño de Caracosta, Badernado. Camiño de Caracosta sigue xa estaba en mal estado, agora en malísimo estado, necesita de tapalo con algo, vamos, de alguma maneira. É un robo? Rógolle que se actúe tan pronto se poda en o amaño dese camiño. Ese é un camiño que hai que refacer de novo, sí. Hai que quitar todo o que hai e volvelo a facer. Que a pendiente que ten, xa. O máis probable que lle va que botar formijón, porque o picha aí non aquela. E bueno, é unha obra que sí que temos contemplada, pero bueno, non desta vez non pudo ir. Alameda de Esteiro, arboliños que crecen e vuelven a crecer. Están prácticamente podres e inservibles. Están caendo ramallos. Afortunadamente non lle caeron a ninguén encima. Sería moi prudente que se mirase por ese tema a ver en que estado propio se atopan. E se hai que cortalos e plantar outros, pois hai que facelo. Son tuyas. Bien, con este tema dos de Esteiro, quero recordar as tullas australianas que hai na entrada do adro do convento de Louro.
Deso, en algún momento, fai uns anos, xa deron conta os frades de que están tan podres completamente. Son grandes, son australianos. Trouxéronos para Muros uns frades no século XVIII e creceron hasta donde puderon. Esas son as que están no borde do camiño? No borde do camiño, precisamente. Esas pertencen esos terreos non son municipais, esos terreos pertencen á comunidade de Montes de Esteiro. De Esteiro, perdón. De Louro. De Esteiro. Sí. Esas tullas non son do Concello e a eles a quenes lle corresponden quitalas. E, bueno, a señora González sabe que xa pediron autorización, pero xa se falou con eles e xa se lles mandou o requerimento. Continúa, xa acabo. Teño aquí a Lope de Vega, pero non é tal. Camiño a Pontella do Maio en Esteiro. Pásolle fotos. Está nun estado lamentable. O remate é o estado da fonte e necesita de unha actuación. É verdad que eu non lle vou dicir que yo respeto completamente que ustedes podan, como goberno, definir que obras se fan antes e cales se fan despois. Eu en eso non lle vou reprochar en absoluto, pero é a miña obriga indicarlo. A miña obriga indicarlo. Vou remato, unha cousiña, dúas... Bien. O artículo 253, apartado 1, da Lei da Administración Local de Galicia. No seu apartado... O apartado 1 de as sesións do Pleno das corporacións locales serán públicas. O apartado 4 di que terminada a sesión do Pleno o alcalde pode establecer un turno de rogos e preguntas co público asistente e sobre todo sobre temas concretos de interés municipal. Corresponde ao alcalde ordenar e cerrar este turno. Rógolle, xa que hoxe hai público, igual non queren nin intervir, pero ofrecerlle a posibilidad de intervir. E nada máis. Quédame 5 ou 6 polo camiño. Home, oximos ben de tempo, acabe. Xa lle chegan ben. Oximos ben de tempo. Doume por... Para ser o pleno largo que era. Oximos ben de tempo para ser o pleno largo que era, ainda non... O que non vou ben é do escozor. Non vou ben. Unha potenciación para ir a joder. Estou outra vez con ela que non hai sacala de encima. Señor Lago Álvarez, entón rematou? Rematamos. Ben, pois antes de levantar a sesión, quero aproveitar para convidalos, facerlles extensión do convite da comunidade educativa do Ramón de Artaza, que este sábado celebra o seu 50 aniversario. Pídennos dende o colexio que traslademos o convite. Estades todos trasladados, será unha bonita xornada para lembrar os 50 anos do Ramón de Artaza. Pois, moitas gracias e boa noite.